Ola e unha aperta a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández falándovos dende aquí, ao meu despacho na universidade, na pequena vila de Martin, no estado de Tennessee, e dándovos a benvida a unha nova emisión en directo do Bar Celeste, na que imos comentar esa victoria, case que victoria, empate do Celta que se ve case como unha victoria, porque eu penso que a victoria prácticamente tería sido moito máis xusta. Non foi o caso, pero o Celta rexurdiu e finalmente contra un grande xogando ben conseguiu pois un puntiño que realmente sabe a moito nalgúns casos e a pouco tamén noutros casos. En Balaídos, Celta de Vigo 2, Fútbol Club Barcelona 2. E aquí, con todos os que estades no chat, que podedes comentar, como sempre, imos a xa presentar os nosos convidados, comezando con Fernando Rodríguez Estévez, cofundador do Bar, que está preto do Estadio Municipal de Balaídos. Benvido, Fer. ¿Qué tal, Antón? Pues muy buenas noches a ti y a todo el mundo celeste que nos escuchan en cada vez más países, como ha sido testigo a nuestro canal de Spotify, que cada vez está creciendo más. Un placer estar aquí, sobre todo después de este punto conseguido de una manera realmente, muy brillante, y una pena que no pudiéramos rematarlo con el tercero. Luego hablaremos de eso. Pois sí, o seguinte convidado, un dos periodistas deportivos máis senlleiros da cidade de Vigo, como foi o propio Fernando, o que contactou con el para que voltase despois duns meses aquí ao Bar Celeste, pois que o presente, Fernando. Bueno, pues ese ex compañero de Onda Cero, él sigue ahí dándolo todo en Onda Cero con información. Ahora ya a nivel general, yo lo conocí cuando él hacía solamente deportes, pero bueno, fue ampliando su terreno y ahí está con nosotros una vez más Rubén Rey. ¿Qué tal, Rubén? Buenas noches. Hola, Fernando, Antón. Buenas noches a toda la gran familia del Bar Celeste. Muchas gracias por la invitación. Es un placer estar aquí con vosotros y sobre todo cuando está el Celta de por medio en programas, en podcast 100% ADN Celta, yo encantado. Así que muchas gracias por contar conmigo y yo feliz de estar con vosotros en el Bar Celeste. Moitas grazas, Rubén, por estar aí despois duns meses no centro de Vigo, moi preto da Rúa do Príncipe, está o poeta, gañador de varios premios literarios, celtista de pro dende hai moitas décadas e, ademais, tamén meu pai, vigués distinguido, Antonio García Teijeiro. Como estamos, Antonio? Hola, ¿qué tal, Antón? Hola, encantado de volver a ver a Fernando, que no sé si se lle deu unha feijoada, que non ten gafas, igual arranxou os ollos igual que no, que o elemento ese, pero bueno, no, se debe a mi siguiente compromiso. Encantado de ver a Rubén, que bueno, igualmente, Antonio. Teño moitísimo agarimo, ademais xa por vía familiar, o sea que para mí Rubén é unha persoa excelente e encantado de estar aquí e que estea aquí Rubén. Moitas grazas, Antonio. Pois sí, Antonio, finalmente, comezo con Rubén Rey porque sei que ten un pouco menos de tempo cos demais, quero saber a súa lectura deste partido. Finalmente, o Celta xoga contra un deses equipos chamados grandes, despois de xogar moi ben contra o Atlético de Madrid, contra o Real Madrid e irse de baleiro do propio estadio de Balaídos, agora sí, in extremis, consigue un punto fronte ao Fútbol Club Barcelona. Como viche o partido? Bueno, claro, cando vas 0-2 no minuto 80 e pico, ante o líder, ante todo un Barcelona, nun momento no que semellaba que todo estaba perdido, es capaz de rescatar un puntiño, pois, de acordo, sabe ben, pero logo chegas a casa, pasan as horas, empezas a recuperar o desenrolo do partido, pensas o mesmo que ante o Real Madrid e ante o Atlético de Madrid, que o Celta fixo méritos dabondo para gañar o partido. Entonces quedas un pouquiño a medias. Dende logo, un B, os goleadores do Barça, un tal Lewandowski, un tal Rafinha. Os goleadores do Celta, dous rapaces que o ano pasado xogaban no Johan Cruyff ante o filial do Barça. Eu penso que o Celta na casa está a competir de maravilla, entusiasmoume a primeira metade do Celta ante o Barcelona, pero tamén penso que a madurez de un equipo reflíctese cando es capaz de traducir en puntos o teu rendemento. É dicir,
xoga moi ben, os eloxos de todo o mundo, a xente vai encantada a Balaídos, pero a partir de aí necesitas puntos, porque outros equipos do teu estatus, Osasuna, Mallorca, etcétera, teñen máis puntos que a ti, con moitos menos halagos. É dicir, eu súbome de cheo a Claudio Neta, 100% con Claudio, pero hai que gañar un poquinho en madurez para que ese xogo se traduza en puntos. Antonio, Fernando, que sentimentos tedes xa pasados unhas horas, uns días dende o partido do sábado? Bueno, primeiro estou moi de acordo en cousas que acaba de dicir Rubén. Creo que puxo o dedo na chaga. Por outra banda, eu creo sinceramente que o resultado é xusto. Pensemos que cando estábamos perdendo 0-2 e entra aquel tiro que pegou no poste de Rafinha, creo que foi, pois 0-3 e apaga e vámonos, non? Vale, é dicir, eu vin un Barcelona mellor que Madrid e que Atlético en canto ao seu xogo estético, con menos pegada que Barcelona, que Madrid, que o Atlético tampouco ten unha pegada excesiva, pero teño que dicir que se hai un nome propio hoxe en canto por o que teñamos que dicir algo especial con relación a este partido foi Claudio Giraldez, porque Claudio Giraldez planificou o partido de maravilla. Teño que dicir, eso sí, que non me gustou en absoluto a Mingueza xogando polo lateral esquerdo. Sinceramente non me gusta, creo que é un erro que hai que chegar a... Fora diso, a min encantoume porque eu creo que o Celta foi o equipo que menos caeu en fora de xogo en todos os partidos que xogou co Barcelona. Era impresionante ver no campo, porque na televisión iso non se capta, como o Barcelona había momentos cando estaba movendo o balón que estaba en todo o campo céltico. É dicir, non quedaba máis que o porteiro, que moitas veces ademais fixo de centro de líbero, saindo a despexar balóns, etcétera, etcétera. Dicir, e despois, que pouco caeu o Celta en fora de xogo? Pois menos que noutros partidos. Claro, estaba todo moi ben pensado e esa segunda oleada de xogadores era que rompeu completamente o xogo a defensa barcelonista, non? Eu, sinceramente, creo que o partido foi moi interesante e bonito. Coido que o Celta está nun momento na casa, ollo, que despois ven a segunda parte que estou en total desacordo co desempeño que están facendo fora da casa. Pero, independentemente diso, a min o partido gustoume, creo que o Celta xogou con moita inteligencia, con moita fluidez, e freou a un Barcelona que notei que lle faltaba pegada, que lle faltou pegada, que moveu o balón moi, pero que moi ben, con unha dinámica que non fixeron os outros equipos que pasaron por aquí. Eu doume por satisfeito co empate, claro que se chega a meter Borja ese terceiro gol ao final, cae o estadio de Balaídos, pero eu creo que o resultado é xusto justamente por iso. Que se puido gañar, sí, pero tamén se puido perder. Por conseguinte, eu creo que o resultado é xusto. Antes de que Fernando dé a súa opinión sobre o partido, entremos noutras cuestións. Aquí está tamén no Bar Celeste en directo Mon Catalina, benvido ao Bar Celeste en directo. Que tal? Boas noites, boa tarde a todos. Boas noites. Encantado de estar aquí outra vez. Nada, estábamos a escoitar e, bueno, concordo en parte co que di Antonio, no sentido de que sí pode ser xusto o resultado final, pero eu creo que máis por esa oportunidade que nos deixou vivos do posible 0-3 de Rafinha, que tendo en conta o que sucedeu nos 90 e pico minutos, non? Eu penso que se temos en conta todo o partido e tratando de ser consecuente, tratando de ser objetivo, realmente o equipo que foi, se hai algún equipo que foi superior foi o Celta. Esa é para min a lectura que fago do partido, de un xeito objetivo. É certo que, claro, toda vez que se pon o partido 0-2 e que teñen a oportunidade bueno, pois de pechar o partido, efectivamente, logo a análise ten que ter en conta esa cuestión, non? Pero se collemos os 90 minutos, o Celta foi mellor que o Barcelona, pero mellor de largo, para min, bastante mellor. Se o Celta non erra as ocasións un detrás de outra, que o Barcelona non claro, isto é fútbol ficción, non? Pero se o Celta en o primeiro minuto, con ese erro de Aspas, que de 30 erra 2, empeza gañando o partido e continúan así as cousas,
que estábame a lembrar o partido de Anoeta do Barcelona, un partido no que foi absolutamente borrado do campo, non? No que discrepo contigo, Antonio, que a mí o Barcelona non me gustou absolutamente nada. Nada. Non me gustou. Pareceu un equipo realmente vulnerable en balón. É certo que ten unha estrategia de fora de xogo realmente novidosa e que lembra, bueno, pois aquel Milán de Arrigo Sacchi ou aqueles equipos de Menotti que facían este achique de espacios nos anos 90, pero claro, o fútbol cambiou moitísimo en entón, non? Entón, hoxe en día, se faz un achique de espacios como que foi o Barcelona na liña medio campo e o que ten o posuidor do balón non está ben presionado, realmente o Celta topou diagonais e capacidade de facer dano, non digo de xito sinxelo, porque o Barça é un equipo duro e de xogadores de moito talento, pero fixemos dano con moita frecuencia o Barcelona, xogando en longo e combinando en curto en moitas fases do partido, non? Entón, bueno, penso que foi dos tres grandes que viñeron aquí, Real Madrid, Barcelona e Atlético de Madrid. Non diría que peor que o Atlético de Madrid, porque o Atlético de Madrid o borramos do campo, casualmente palmamos o partido, pero a min gustoume máis o Real Madrid, sinceramente o digo. Parece un equipo moitísimo máis sólido, na miña opinión. Que sucede? Que con balón, efectivamente, este Barcelona, pensando que lles faltaba a Lamine Yamal, sí que ten unha capacidade, unha claridade de ideas, con Dani Olmo, con Pedri, que estivo fantástico, que probablemente esa calidade no medio do campo este ano o Madrid non o ten, non? Pero quero dicir que o Celta, para min a nota positiva do partido, ademais do que dis de Claudio Giraldez, que efectivamente concordo 100% o que dis, a nota positiva do Celta, do partido, é que en Balaídos o Celta pasa por enriba dos rivais. Isto unha nova, sobre todo tendo en conta do que vimos, non? Do Celta de Benítez, que non Celta complexado, que non Celta que saía a esperar. O Celta realmente en Balaídos vai a polos rivais e non houbo, creo que salvo Alavés, non houbo ningún equipo que fora mellor que o Celta. E isto, claro, que non é pouco, porque vimos dun ano tremendamente difícil, vimos dun proxecto que está en construción, porque son moitos xogadores novos, fixadevos que os que marcaron os goles o ano pasado estaban a xogar co Celta B, que xogaron co Celta Fortuna, que xogaron en Primeira Federación. Entón, o futuro é ilusionante, non? Logo o fútbol dá moitísimas voltas e non sabes o que pode suceder, pero que os que protagonizaran a remonta foran Alfon e Hugo Álvarez, pois é simbólicamente moi interesante, non? Entón, se isto sigue así, se Giraldez segue dando pasos, e Javi Rodríguez, que fixe un partido extraordinario, Javi Rodríguez, e Hugo Álvarez, e toda esta xente segue a dar un paso adiante, realmente hai que ilusionarse, porque caramba, eu penso que en setembro ou en agosto poucos podíamos pensar que este Celta podría ser un equipo tan ofensivo, tan tirado para adiante e que podería chegar a someter a equipos como Barcelona ou como Real Madrid, non? Fernando, despois teño dúas preguntas rápidas para Rubén. Bueno, creo que este partido lo que confirma es una cosa, y es que Claudio Giraldez hace lo que dice, y eso no es muy frecuente a veces encontrar en el fútbol. O sea, Claudio Giraldez en la rueda de prensa dice lo que va a hacer, que va a ser un equipo valiente, y le da igual a quien tenga enfrente. Y lo mismo es con un Barcelona que habrá jugado mejor o peor, pero salió a presionar de una manera brutal. O sea, es un equipo que en intensidad y en físico realmente es un equipo que hace un desgaste brutal. Coincido con Antonio, para mí el empate es justo. Yo creo que una victoria, aunque la tuvimos en la mano, no hubiera sido lo más justo. Y luego, claro, hay cosas que les pasa a los pequeños con los grandes. Los grandes para ganar no les hace falta tener 5 oportunidades. Con que tengan una y sea, da igual si es de un fallo, como si es de una jugada creada por ese equipo, te la pueden ¿Qué fue lo que pasó a Madrid o Atlético de Madrid? Claro, y entonces 2 fallos tremendos del Celta en defensa, uno realmente por un fallo de cálculo de Mingueza y el otro por falta de contundencia de Starfelt, que a pesar de eso a mí me está gustando cada vez más Starfelt. Todo empezó en Mingueza también, Fernando. Sí. Todo empezó en Mingueza, no lle cargues a Starfelt. Bueno, vale. Todo empezó en Mingueza. Vamos pero erra, Starfelt erra tamén. Pero non únicamente a Starfelt, porque estás nomeando só a Starfelt e creo que creo que Starfelt ademais tivo medo de facer penalti, dame a impresión a mí. Ya, pero bueno, que en ese punto todo empezó en Mingueza. Sí, pero bueno, quiero decir que al final, con estos equipos, aunque juegues muy bien, si tienes 2 fallos así, al final te castigan. Y evidentemente tuvimos esa suerte del poste que nos hizo pues estar otra vez vivos en el partido.
Y luego lo del árbitro, que hablaremos un poquito más adelante, pero un árbitro que hasta que vio que el Barça iba 2-0 no se soltó y no fue realmente él. Es decir, la personalidad del árbitro empezó a verse cuando realmente el Barça parece que tiene el partido resuelto. Entonces ahí que el árbitro... Iso non é personalidade, iso non é personalidade, iso é prevaricación. Claro, Chamemos as cousas polo seu nome. Iso é prevaricación, é dicir, Eso é cobardía, cobardía. Errar a sabiendas, o que fixo, estivo mal no árbitro porque tivo un erro de cálculo, porque pensou que o partido estaba finiquitado, entón non prevaricou o suficiente para que o partido quedara atado. Pero sigo dicindo, e isto algún día, espero que saia a luz, os árbitros españois prevarican, é dicir, erran sabendo que erran. Non te interrumpo máis, pero era un apunte que, se non o dicía, reventaba. Lo que está claro es que el árbitro en la primera parte está con miedo, como siempre que se juega contra un grande, tiene ese miedo y cuando ve que ahí va 2-0 el grande, pues se relaja y empieza a sacar las tarjetas que hay que sacar. De ahí la expulsión y eso ayudado por el buen hacer del Celta, pues nos da la posibilidad de empatar. Pero bueno, es una pena, es algo histórico que desde que tengo uso de razón está pasando y bueno, con eso ya contamos y realmente no vale la pena dedicarle más tiempo. Pero en definitiva, contento por cómo se están ganando los puntos, contento porque el Celta está en una posición muy tranquila y haciéndolo de una manera muy buena, ¿no? Entonces, bueno, lo que queríamos lo estamos teniendo pues por todas partes. Tranquilidad por un lado y el cómo se están haciendo las cosas, ¿no? O sea, que más contentos yo no puedo estar. Bueno, do árbitro falaremos nuns intres, pero teño dúas preguntas rápidas, en principio, para Rubén, porque non pasa tanto por aquí como os demais. Unha delas ten que ver co que falaba antes Antonio, que tamén mencionou, por suposto, Mon tamén, que é que o Celta non semella ser o mesmo equipo ou ter o mesmo ter os mesmos resultados e xogar exactamente igual de ben na casa que fora. Como ves ti ese tema? Por que o Celta é un Celta en Balaídos e outro Celta diferente, ou polo menos cos resultados e coas sensacións fora de Balaídos? Bueno, o Celta en Balaídos, a verdade é que é un ciclón, sobre todo porque ten unha enorme capacidade de xerar fútbol de ataque e ocasións. Logo hai maior ou menor efectividade, puntería, eficacia segundo os partidos. Pero o Celta na casa é un equipo temible a día de hoy. Xa temos visto con Real Madrid, Atlético, Barça e todos os demais que pode plantarlle cara a calquera. Que se sucede fora da casa? Pois penso que hai algúns axustes. Claudio é moi fiel á súa idea, ao seu estilo, non quere trocar nada. Pode chegar a sair ben, pero tamén os rivais na súa casa xogan de outro xeito, apretan máis, teñen de algún xeito tomada a medida a domicilio o Celta, que en todo caso ten que ser moito máis expeditivo en defensa, sobre todo en centros laterais, balón parado, etcétera, porque seguimos os datos, o Celta anota moitísimo, pero encaixa un montón. E moitos goles son, como di sempre Claudio, son evitables, porque son erros, ás veces, individuais, despistes, fallas de concentración, é dicir, ten marxe de mellora este equipo, sobre todo a domicilio. Pero claro, é moi bonito dicir na teoría que queres xogar igual na casa que fora, logo na práctica ás veces sí que hai que axustar algún pequeno detalle. Claro. Pero bueno, esa congruencia, esa convicción total na súa idea de Claudio, penso que tamén hai que valorala. Sí, que penso que esa é unha cuestión importante que ten que ver pois con que eu penso que a toma de decisións é a correcta por parte da directiva de confiar o equipo a este adestrador, Claudio Giraldez, e despois Claudio Giraldez, pois pouco a pouco, penso que pode ir, non vou dicir simplemente aprendendo, pero sí collendo máis experiencia en primeira división e pode ser que as cousas cambien, pero está claro que dende o comenzo o problema, o debe, non, do adestrador están nos partidos fora da casa. E penso que iso é importante comentarlo. Sí, de todos os xeitos, Claudio amosou ante o Barça tamén capacidade adaptativa, porque semellaba que era irrenunciable o seu plantexamento de tres centrais, con dous carrileiros longos e tal. Contra o Barça, en realidade, xogou con liña de 4, porque Javi Rodríguez actuou prácticamente de lateral dereito e Hugo Álvarez de interior ou de extremo. Así que se cara tamén polas particularidades que ten o fútbol do Barça, neste partido vimos un recurso táctico diferente de Claudio, o que non atoparemos xa máis, nin queremos, a Claudio xogando un cerrosazo fora da casa. Iso non o verán os nosos ollos, nin queremos tampouco.
pero bueno, ese estilo tan atrevido lonxe de Balaídos, haberá que ver a final de temporada se chegan lonxe de casa tamén os puntos ou non, de momento non, pero as contas sempre ao final. Pero eu insisto, en casa o Celta, a día de hoxe, a min pareceme un auténtico vendaval. E penso que de seguir así, en casa van fuxir moi pouquiños puntos, sobre todo tendo en conta que os tres grandes xa pasaron por aquí. Alguna resposta, alguna reacción ás verbas de Rubén? No, eu estou de acordo co que di Rubén, realmente, pero a min o Celta fora de casa segue sin gustarme. Sinceramente, segue sin gustarme. Tampouco creo que sexa tan valiente, non creo que sexa tan valiente, creo que non saben xogar fora de casa. Sinceramente, creo que non saben xogar fora de, se non me recordedes, o partido de Villarreal, porque eso foi unha cousa rarísima. Pero non sabe xogar. O Celta xoga moito fora de casa, xoga non hai máis que ver. Primeiros tempos cando o Betis, primeiros tempos que fan realmente mal, eu creo que xogan un pouco acogotados, xogan un pouco porque non lles deixan facer, porque non é o mesmo xogar na casa que xogar fora, e iso, esa frase de xogo mesmo fora da casa que na casa, eu sinceramente non creo nela, creo que non é así, e non debe ser así, porque evidentemente os equipos xogan moi distinto fora da casa que na casa. E na casa apretan de outra maneira e o Celta aí ten que asumir tampouco que tamén que hai que facer cambios, non cerrojazo, por suposto, ninguén fala diso, pero sí plantealo dun xeito máis exixente, porque se perden partidos por ser blandos, porque sigo dicindo ademais que este equipo, e fora da casa notase máis, é un equipo que lle falta forza. E iso é evidente que ao final se nota. Pero bueno, non sei, eu de momento, Rubén, eu empecé vendo os partidos fora da casa e decidí non volver verlos de momento hasta que non me dean unha satisfacción real. Non vin o do Betis e non vou ver o do Español. Hasta que non me dean unha satisfacción, non, porque paso tan mal. Antonio, porque paso tan mal que... tú que eres... No, pero no, tú que eres, yo paso moi mal, tío, e non pode ver un equipo xogando así tan mal fora de casa. No, pero si tú eres tan fan de Claudio e Claudio es valiente, no es congruente que tú no veas el Celta fora de casa. Eu non son fan de Claudio. Eu digo que Claudio é un tipo que está aprendendo aínda, que se está a facer, que ten unha visión maravillosa do fútbol, pero que ten que aterrar en algúns momentos, sinceramente. Precisamente, Rubén, quería preguntarche a ti sobre iso. Como ve o traballo do adestrador do Celta, de Claudio Giraldez, no que vai de tempada, e que agardas deste adestrador como aposta da casa para dirixir o Club Celta de Vigo? Dende logo recuperou o estado de ánimo de todos, da afección, do clube, dos xogadores, porque colleu unha situación complicadísima. En tempo récord mudou o carácter, o optimismo do clube, de todo que contorna do clube, futbolísticamente tamén mudou por completo. A partir de aí a identidade, por non falar de cuestións económicas, pero a identidade que aporta a aposta pola cantera e ver que ademais por calquer rapaz que lle dá unha oportunidade resposta, a partir de aí os resultados, sendo vos non son excelentes, son correctos, son, digamos, de notable, de 7, pero non son extraordinarios, non é o Girona do ano pasado. En relación a ese contrato longo, o outro día que estivo connosco na radio, confirmaba que o Celta ofreceulle máis anos de contrato, deste que ten e 2 máis, que quería o Celta un contrato máis longo, e el dixo literalmente que non se vía moitos anos adestrando no mesmo clube. Penso que el, como é natural, un adestrador tan xove, tan prometedor, ten unha ambición persoal de facer carreira importante no mundo do fútbol. El vai observar nestes vindeiros 2 anos se a súa ambición vai correlativa á ambición do Celta, á ambición do clube. Se o clube lle acompaña coa confección da plantilla, cos reforzos, coas vendas non vendas, se o clube lle segue o ritmo digamos, paralela á ambición do Celta e a ambición de Claudio, poderemos ter aquí un entrenador de referencia para unha época. Pero claro, cando vemos na Xunta Xeral de Accionistas que, por exemplo, abertamente di que hai que vender por 34 millóns, cando nos últimos anos se vendía unha xestión económica de 10, unos plantexamentos financeiros excelentes, e ademais, nas últimas temporadas o Celta ingresou moitos cartos por Brais,
por Gabri Veiga, por Stan Larsen, e agora atopamos que hai que vender por 34 millóns. Eu, insisto, hai adestrador, hai unha comunión total coa grada e casi mesianismo con relación a Claudio, pero Claudio, como non vexa que o clube aposta de xeito ambicioso por dar un paso adelante, eu penso que Claudio, chegado un momento, vai ter moito mercado. Sei, Rubén, que tes 3 minutos antes de ter que ir traballar para o medio que realmente che paga, que non somos nós. Así que quería rematar, pois, se voltas nalgún sintres, gustaríame falar un pouco máis da relación, como ten cambiado entre pois, a nova presidencia do Celta e os medios de comunicación, pero iso daría para moito máis, en 3 minutos non podemos falar diso, así que simplemente quería pedirche os 3 mellores xogadores deste partido, 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo, 1 pro terceiro, e despois tamén unha porra pro vindeiro partido fronte ao Español. Pois é complicado, porque foi unha actuación bastante coral, pero sí, daría 5 puntos cadra a Moriba, 3 a Javi Rodríguez e 1 punto polo seu golazo. Non tivo o seu mellor partido. A min gustame máis pola esquerda que pola dereita, pero ese gol é un golazo, 1 punto para Hugo Álvarez. Xa para rematar, Antón, dicías tú o cambio na relación tamén entre o clube e o Concello, porque, por exemplo, hoxe mesmo asinouse un acordo que co anterior presidente sería imposible. O Concello acorda ceder Balaídos o Celta entre o 1 de xuño e o 15 de xullo do vindeiro ano para que o clube dispoña de Balaídos para organizar concertos de primeiro nivel mundial, un estilo do que está a facer, salvando as distancias, Florentino co Bernabéu, o que quere facer o Barça no seu novo Nou Camp. É un acordo importante porque no novo fútbol estas fontes de ingresos atípicos son cruciais, así que o Celta terá mes e medio o ano que ven para traer a Balaídos a quen queira, a estrela mundial ou nacional que considere que poida traer, merced a ese acordo co Concello que nos tempos de Carlos Mouriño sería absolutamente impensable. Eu penso en liñas xerais que Marian Mouriño o está a facer moi ben, pero bueno, eso xa sería seguramente outro debate. E podemos falar diso noutra ocasión, mesmo cando esteamos a chegar ao remate da tempada. Unha porra pro partido e deixo che ir para Onda Cero. Unha porra, pois imos dicir un 3. Un 3 para o Celta. Muy bien, Quedan 4 partidos ata o Nadal, 4 partidos, eu só asino os 12 puntos, co difícil que é gañar 4 partidos seguidos en primeira, pero vexo que é o momento de ir para arriba. E, por certo, o mércores temos sorteo de Copa, que este ano o Celta, pouco que o sorteo acompañe un pouquiño, partidos a eliminatoria única en Balaídos e tal, ollo o Celta este ano, porque ten todos os condicionantes para facer unha gran Copa. Pois un 3 de goleadores do Celta e xa podes marchar. Goleadores do Celta, imos dicir Iago Aspas, 2 de Borja Iglesias. Perfecto, 2 de Borja Iglesias, que xa sabedes que... Me voy a traer máis veces, Rubén. Rubén Rey, moitas grazas por pasar neste comezo da emisión en directo. Foi un placer. Seguido en Onda Cero e agardámoste por aquí sempre que teñes un momento. Un saúdo para ti, Antón, Fer, Mon, Antonio, para toda a familia do Bar Celeste. Que vaya todo ben, graciñas pola invitación. Bueno, pois voltamos ao partido se queredes, porque penso que hai cousas que comentar deste encontro. Pensades que Mingueza ten que deixar de ir á selección, como dicía alguén, porque realmente cada vez que Mingueza vai coa selección e volta fai algún dos seus peores partidos. Non é unha pregunta en serio, pero é que para que comecemos a falar un pouco dos xogadores que vos gustaron neste partido e sobre todo de algunhas claves que vos vistes neste encontro. Por que o Celta empatou co Barça nun partido no que semellaba que os puntos ian liscar de Vigo outra vez? Bueno, falando de Mingueza, a mí me parece que Mingueza fixo un partido horrendo, sinceramente, en xeral, horrendo a nivel defensivo, claro, como sempre. Por outra banda, non é novo que Mingueza faga mal partido defensivo.
non recordo, pero supoño que vos tedes máis memoria que a min e supoño que visteis máis os resultados. Esa entrada brutal que din que Mingueza tería que ser expulsado do campo, eu, sinceramente, vendo o partido e dándolle volta atrás, depois de ver algunhas cousas aí, non o recordo, non recordo telo visto, non vou decir que non fose, pero non está dentro das tampouco lo das recuerdo. miñas. Sincero, eu tampouco, por eso non o sei, porque se din que o piden en Barcelona, hai algún dos nosos comentaristas que están aquí chateando din que tamén, pois non o sei, a verdade. Sí, bueno, Barcelona tamén pide la expulsión de Aspas, Antonio. Bueno, sí, bueno, que por pedir é gratis, ainda, pedir é gratis, non hai que pagar nin nada, pois se pode pedir o que queiras. Bueno, eu estou, Antón, perdoa, pero eu estou sorprendido desto que acaba de decir Fernando, de que o Barça pide expulsión de Aspas, la expulsión por lo menos los aficionados de Mingueza, sí. E logo, cando lín hai 2 días que Real Madrid Televisión dixo que con estas arbitraxes gañar unha liga é un milagre, eu xa non entendo absolutamente nada. Estou sorprendidísimo. Bueno, é que isto é terrible. Por iso digo que Mingueza fixo un mal partido, evidentemente. Eu creo que no primeiro gol lle prejudicou un pouco o vento, pero non estivo afortunado. E non estivo afortunado porque eu creo, ademais, que Mingueza non é lateral esquerdo. Sinceramente, non é. El ten que moverse polo lado dereito. Sinceramente, creo que... Jaime, eu dicía que únicamente pensando que pudese ser, non o afirmo porque non podo afirmalo bueno, o que quero dicir é xa para decir, Mingueza non pode xogar polo lado de lateral esquerdo único, e tendo sobre todo un xogador como Ristic, que é un xogador que é un lateral esquerdo. Xa sei que hai outras combinacións para conseguir outras cousas, pero a min Mingueza no lateral esquerdo sinceramente non me gusta. É o que lle podo eu reflejar. E logo teño que falar de Bamba. Bamba a mí me parece xa unha tomadura de pelo. Bamba xa me parece unha tomadura de pelo. Me parece que é o xogador menos interesante dos que realmente podían serlo dentro deste equipo. Non fai nada ben. Non vai, inicia moi ben e logo perde o balón, toma a peor decisión. Non sei. A min a verdade é que me parece que é un xogador fallido, ¿no? Como ahora alguén que está fallido. Non teño esa esperanza ninguna. Outro día desquicioume, teño que decir que me desquiciou, e punto. É dicir, para mí foron 2 puntos negros dentro dos xogadores do Celta o sábado pasado. Fernando, chaves do partido para vos. Decías lo de Mingueza, ¿no? Por contestar esa pregunta. Que de la casualidad yo no me he fijado en esa relación, ¿no? De que cuando vuelve de la selección juega peor. No sé si es así. Lo que sí creo, y ya no es por Mingueza, sino en general, es que cuando un jugador juega con su selección y vuelve al equipo que sea, para mí ese jugador viene más motivado que cuando se fue. Y para mí eso es importante. Es decir, si un jugador vuelve a tu equipo y está motivado, creo que en teoría debería jugar mejor, porque los jugadores están más contentos cuando juegan con sus selecciones. Y si vuelven a su equipo y juegan, pues para mí eso es un plus, y tiene que ser un plus. Que casualmente Mingueza juega peor cuando vuelve de la selección, bueno, ahora volvió y jugó, pero las otras 2 veces no había jugado nada. Entonces, bueno, tampoco es que el hecho de que haya jugado haya influido en eso, pero sí creo en que la motivación del jugador tiene que ser mayor, por lógica, cuando vuelve de jugar con la selección. Y hablando de su posición, Mingueza ya lo dijo 1000 veces. O sea, ¿dónde se encuentra él mejor jugando? Que nunca juega ahí, de media punta. Lo dijo bastantes veces. Cada vez que le preguntan, él dice que donde se encuentra mejor es ahí. Y yo apoyo 100% esa moción, porque es que ya lo he dicho 1000 veces. O sea, tener a Mingueza como defensa es vamos, lo hemos visto. O sea, es... y siendo por arriba, lo posto al lado contrario, moitísimo claro, peor. Todavía peor. Entonces, bueno, yo ya lo dije el año pasado y preguntándole a él, que realmente quien te puede decir dónde juega mejor o dónde está mejor, pues ahí lo tienes, de media punta. Sí, o problema é que de media punta temos un tal Iago Aspas que é 150 veces mellor que xogador que Mingueza, ¿no? E que non necesita ir á selección española para estar motivado. Quero dicir que se a motivación dun xogador do Celta ten que pasar por ir á selección, eu quero traspasar a Mingueza mañá mesmo xa. Quero dicir, non me vale. E a min isto de ir á selección e de repente facer os 2 partidos que fixo Mingueza porque
Non quero criticalo nin cargar as tintas agora porque é un bo xogador, pero hai determinados conceptos, determinadas desconexións defensivas que a min me enfadan realmente de Mingueza, porque xa en Sevilla o partido de Mingueza foi terrible contra o Betis. De feito, foi substituído, non sei se no descanso, pero moi cedo por Claudio Giraldez, porque non deu un pase ben en todo o partido, non? Contra o Barcelona, que realmente non quero sinalalo, pero se en lugar desta Mingueza está outro xogador simplemente que non cometa erros, xa non digo que xenere ou non xenere, o partido se gañaba. Ainda errando todo o que erramos no rival, non? Entón, quero dicir que teño a sensación de que, ademais, por unha discusión que tivo no campo con Marcos Alonso, que cada xogador ten que saber o seu sitio. Cada xogador ten que saber que isto ata xuño do próximo ano hai que seguir pelexando, que un non se convirte nunha estrela en internacional indiscutible facendo 7, 8, 9 ou 12 partidos bons, Que tampouco é. E tampouco porque é moi bo xogador con balón, para o Celta. Claro, é que non se de Vigo fai moito frío, iso sempre hai que dicilo, porque hai xogadores que polo estilo do Celta ou polas características do entorno do Celta, que habería que falar moitísimo disto, destacan aquí, pero logo cando van a outras realidades, outros tipos de xogos, outras exixencias, o pasan mal. Entón, ollo con non ter en conta todo isto, non? Porque a nivel defensivo Mingueza é un xogador ás veces indigno de primeira división. É certo que a nivel ofensivo destaca moito, ten moita visibilidade, un xogador de resumos, porque fai xogadas moi boas, pero o principal dun lateral é defender. Non esquezamos isto. Entón, claro, comerte un balón como comeu el de cadete, prácticamente, caramba, en primeira división é que ali en Balaídos moita xente estaba a despotricar, non? Contra Mingueza. Dito isto, creo que se recupera a concentración, se recupera o tono físico e recupera a súa versión da primeira parte da Liga, un xogador importante para o Celta, obviamente, pero ten que estar ao 100%, e teño a sensación de que o problema de Mingueza ás veces é a concentración, e ese plano físico de estar moi ben físicamente para poder lucir, non? E despois, as chaves do partido, para mí a chave do partido foi que, outra vez, que diante do porteiro erramos o que non se pode errar, non? Xa dentro do primeiro minuto, esa ocasión de Iago Aspas é tremenda, non? Ante un bo pase de Mingueza, esta vez sí. E logo contei unha Hugo Álvarez no primeiro tempo clarísima, outra Hugo Álvarez no segundo tempo que tiña absolutamente a Alfon entrando polo segundo pau, que é imposible errar esa, outra máis de Hugo Álvarez que tira contra o porteiro non a un. Houve oportunidades de abondo para polo menos poñernos por diante no marcador. E cando erras, claro, en riba regalas ao rival, é lógico, ir por detrás e podría ter pechado o partido Rafinha con ese posible 0-3. O que sucede é que, claro, cando deixas aberto o partido e regalas, devolves o regalo a un equipo que ten un campo como que ten detrás, que Balaídos é un espectáculo, moita parte da culpa de que o Celta en casa sexa un equipo temible é por Balaídos, por como empurra xente, por como mantén o equipo enchufado ata o final, porque cando chegou Balaídos necesitaba unha chispa. Ese erro de Koundé foi a chispa que incendiou completamente Balaídos e o segundo gol o marcou a grada. O segundo gol foi tremendo, como con un 2 empurramos, empezou a animar, o Celta vai para arriba, porque o Celta necesita moi pouco. Isto tamén é unha vantaxe, é unha boa cousa que ten Giraldez, que é valente, que tira para diante co equipo, e o Celta foi outro equipo. De feito, tivo ocasión para levantar o partido, para rematar 3-2, que ese remate de Borja, que está moi ben rematado, ten a mala sorte de que vai xusto onde está o portero. Claro. Pero se ese balón entra, os que fomos a Balaídos non estaríamos aquí, porque Balaídos caería en riba de nós. Bueno, eu teño que dicir que eu non vin esa xogada, porque cando o Celta marcou o segundo gol, eu apaguei a televisión e saín dar unha volta polo vecindario, porque non podía aguantar cardíacamente ese final, porque realmente que o Celta marque 2 goles en 2 minutos. Que vas dicir, Fer? Iso pasa ya ao Celta. Ya lo dije. Marcan 2 goles en 2 minutos, pero que marque o Celta 2 goles en 2 minutos non é tan común, non? Que dicía Fernando por aí detrás?
No, que digo que esa falta de valentía me recuerda a alguien. Ah, claro, sí. Ahí es valentía, eso es valentía. No, Vale. Falta de valentía, falta de valentía. Por la miña saúde cardíaca. Vale. Eso é valentía, non. Eso pero é No, sufrimento. é lo contrario. Sufrimento. Hai aquí uns datos que pasou por aquí Rubén Lomba no chat que di, por exemplo, sobre o Celta e o Barça. El Celta es el segundo equipo que más puntos le ha quitado o le ha ganado al Barça, solo por detrás del Madrid. 23 puntos desde la 14-15. Atención, ese é un dato importante deste Big Data de Rubén Lomba, que di tamén que el Celta es el equipo que más goles le ha marcado al Barça desde la 14-15, con 32 goles. Pero a razón está clara, a razón para min está clara. É dicir, que o Barça é dos equipos que máis deixan xogar. E iso notouse sempre. É dicir, cando o Celta xogaba co Barcelona, había unas posibilidades de creación de xogo increíbles que non había con outros equipos. Pero este Barça no es ese Barça, Antonio. Este Barça es diferente. No, eso ya venden de atrás. Eso ya venden de atrás. El Barça de Flick no es un Barça que deje jugar. Mira cómo empezó el partido. Bueno, pero deixa xogar. É dicir, un equipo de que va... Deixa xogar con relación a outros equipos. É dicir, o Barça deixa xogar no sentido de que hai espacio sempre, a pesar de que durante un tempo están facendo presión e tal e cual, hai como conseguir espacios que con outros equipos non pode ser. Da feito está que o Celta lle rompeu moitas veces ese fora de xogo que dicían. Pero bueno, quero dicir que en xeral, porque aquí como se refería un pouco históricamente, o Barça sempre foi un equipo que deixaba xogar. Ahora ben, eu recordo unha época que o Barça non se lle gañaba nunca, gañabase o Madrid. Sí, Eso variou dende un tempo esta parte. Porque agora é ao revés. Tamén di aí que nas últimas 11 visitas cada equipo en campos rivais, é dicir, peor equipo que se lle dá é o Celta. Só gañou 2 veces 11 partidos en Vigo. Bueno, son os datos que pasa por aquí Rubén Lomba para, desde un punto de vista estatístico, pois tamén falar un pouco do partido. Pero sí, penso que ten moito que ver con esa idea de que o Barça deixa xogar máis que outros equipos. Mesmo, penso que, dende logo, deixa xogar máis co Atlético de Madrid e tamén diría que este Barça deixa xogar máis co propio Real Madrid tamén, non? Antón, si te parece... Pero eu recuperaría ese matiz de Fer de que un Barça distinto. Un Barça moi ofensivo, efectivamente, pero o de deixar xogar, a presión do Barça foi moi grande. Que pasa? Que o Celta contrarrestou moi ben esa presión. Sobre todo, con pases en longo en diagonal. O Celta trataba de traer esa defensa longa do Barça, esa capacidade que ten o Barça de poñer a defensa no centro do campo enseguida e lanzar a presión, porque se posa a defensa no centro do campo e logo non faz presión no campo rival, estás morto. Pero o Celta sí que tivo mecanismos para intentar o pase en longo sobre os extremos, é dicir, ubicas o que facieron un desmarque de arrastre, pero máis de cebo que de xogador para o que había que xogar, e logo de os extremos, sobre todo cando entrou Alfo, porque con Bamba non fomos capaces, aí sí que fixemos dano. Curiosamente, os que máis dano fixeron foron Alfon e Pablo Durán, que son xogadores... Pero recoñecerás que o Barça facendo esa táctica que fai arrisca moito, e iso é moi... E consigues estudalo... É dicir, claro, pero que quero decir que antes deixaba xogar máis, non? De acordo, agora o que dixo Fer é certo, pero agora, sabendo como é a cousa, se pode contrarrestar perfectamente. E iso é moi importante, porque con outros equipos iso non o faz. Te ven un Mallorca, saberás o que imos sufrir aquí con Mallorca. E o que imos sufrir, claro, con estes equipos. Por iso refíreme un pouco a iso, non? Pero nada máis. Totalmente. Fernando, por cuestións persoais, tamén ten que sair da emisión, así que vou deixarlle un momento para que dea os MVPs dos partidos e tamén a porra. Sí, te voy a dar los MVPs y de paso aprovecho para hacer comentarios, ¿no? Voy a empezar por el primer punto. Se lo doy a Alfon por esa fe que tuvo y esa presión y ese trabajo que tuvo en el gol. Creo que ese momento es decisivo. Hugo Álvarez, 3 puntos. El gol que metió Hugo Álvarez, a pesar de que falló, lo que decía antes. Pero non arrascou en todo o partido. El gol de Hugo Álvarez es un gol de crack. O sea, ese gol, si lo mete un jugador del Real Madrid o del Barcelona o de otro, eso, vamos, da la vuelta al mundo. O sea, es ese momento tan crucial del partido y se le ocurre con la cabeza fría hacer ese recorte y meter ese gol cruzado. Ese gol para mí es de jugador, pues eso, un jugador consolidado en primera y tiene la edad que tiene y bueno, y acaba de llegar, como quien dice, al equipo, ¿no?
Sí, Bueno, opinable. Sí. Y ya para terminar, 5 puntos para Borja Iglesias. Me parece increíble, me parece un jugador top, Borja, porque saliendo del banquillo como salió, la concentración con la que salió y todo lo que aportó en el rato en el que estuvo, es que todo lo hizo bien. O sea, los pases los hizo bien, trabajó bien y encima casi marca un golazo, porque ese gol, esa oportunidad que evidentemente no la mete, es jugador de primer nivel, ¿no? Entonces, Borja, le doy los 5 puntos, ¿no? Alfon ou Álvarez eu non podo estar máis desacordo en unha puntuación como a que acabo de escoitaros, de verdade. Digocho con todo a cariño. Alfon, sí, loitou aí tal e cual, e por eso Hugo Álvarez non arrascou en todo o partido, estuvo despistado, non sabía por onde andaba. Foi egoísta, non lle deu o balón a Alfon cando podía ter pasado o balón, etcétera. Fallou diante do porteiro. Ia ser sustituído. Claro. Ahora, fai unha xogada e xa merece os 3 puntos frente a outra xente que se machacou, que creou, que discrepo. E xa os 5 puntos a Borja. Mira que eu son de Borja, Eu son de Borja, pero Borja outro día fixo moi ben na xogada do gol, que tivo temple, tal e cual, fixo tal, pero non tivo posibilidade, sí. Por iso, pero bueno, está moi ben que cada un opine como queira. Bueno, está claro que cando lle toque a Antonio, cando lle toque a Mon, non han coincidir con Fernando. Y luego otra cosa, fuera de esta puntuación, y luego te doy la porra, o sea, este encumbramiento que hubo esta jornada de Ilais Moriba me parece increíble. O sea, Ilais Moriba sigue igual de lento que como llegó, vale que casi marcó un golazo, pero a mí me parece que sigue igual. O segundo tempo foi bo. Este partido de Ilais parece uno dos mellores que fixo. Pues, es que lento vai ser sempre. Bueno. Pero hai que ver a súa concepción, como desatascou, como creou espazos. Hombre, por favor, Fernando, lle das 5 puntos a Borja e dis que foi un globo. Para mí a Ilais Moriba le falta mucho todavía. Pero le falta moito. Ilais Moriba sempre será así, un xogador lento, pero ten outras virtudes. Pero que aporte más de lo que aporta. Sí, para mí fixo un partido excelente, bueno, para mí no. Pero excelente. E mira si será excelente que o mantivo todo o partido e cambiou a Fran Beltrán, que defendeu ben, sobre todo na primeira parte, etcétera. O sea, vamos a ver. Y luego te dejo Antonio una porra para el Español Celta, un 2-2. Sí, Español Celta, Rubén Rey dixo un 3, Fernando. Un 2-2. Igual que en esta. Sí, yo creo que fuera de casa. Tercero consecutivo. Sí, fuera de casa nos va a seguir costando. Creo que este equipo todavía no ha aprendido a gestionar los partidos fuera de casa. Aunque los empiece bien, como en Sevilla, que sin crear mucho juego fue capaz de marcar un gol, pues al final no es capaz de. Yo creo que le falta consistencia. Yo creo que no es un problema de estilo. Creo que Claudio, como dije antes, es valiente dentro y fuera de casa y creo que los tiene que seguir siendo. Porque los puntos que tenemos son por eso, son por la fe que tiene este hombre en su estilo. Y nadie le va a hacer cambiar de idea. Lo tiene muy claro para ser lo joven que es. Y nada, ha sido un placer estar con vosotros. Me tengo que ir, pero bueno, os mando un abrazo y escucharé en diferido la. Fernando, ¿quién marca los goles? Antes de ubicarte, que tiros goles. Pues Dubicas y mi amigo Borja Iglesias. Borja Iglesias. Mira, si marca el otro día ese gol, vamos. Bueno. Cuidado, te lo dedica a la grada allí. Cuidado, sí. Un Río Alto. Sí. Moi ben, Fernando, pois agardámoste a semana vindeira e agardamos que con un punto ou por lo menos un punto. Nada, estamos en el Ecuador de la permanencia, es brutal lo que estamos haciendo antes de haber llegado al Ecuador de la temporada. O sea, la tranquilidad de este año es palpable. Yo creo que no vamos a sufrir ni un poquito. Bueno, un saludo y gracias por estar ahí. Igualmente, Far. Chao. Aperta, Fran. En marcha Fernando dende Sundsvall en Suecia entra, atención, que se retire ese hombre. Pero que se retire ese hombre. Vai ter que retirar ese nombre. ¿Cómo andamos, rapaces? ¿Cómo andamos? Llevas la bamba ahí. Hola, Joaquín. Espero que le ves a bamba ahí, No. Por favor, déixame a bamba fora de punto, quita ese bambismo porque outro día moito me acordei de ti, me cachis en días. Xoga para xente que sabe de fútbol. Sí. Dende logo. En fin, ¿cómo andamos? ¿Todo ben?
Todo ben. Celebrando empate todavía, non? Bueno. Sí. Aí. Bueno, ahí Celebrando. está. Que o celebren eles, que rascaron un punto en Balaídos, porque A verdade non que sí. mereceron máis. Sí. Así que, Moita efectividade, pero o Celta temos que falar, non sei non puden escoitar o podcast, pero o partido de Starfel e Javi Rodríguez cousa seria, A min Starfield gustoume moito a pesar de que lle botan culpa do segundo gol. Creo que tivo medo facer penalti, o balón quedou así un pouco tal, pero fixo un partidazo que a xente esquece todo o que traballou e que anulou e que loitou contra Lewandowski e tal. A veces creo que se esquece un pouco, pero bueno, creo que está no bo camiño. É certo que no segundo gol Non estuvo moi... Sí, pero vamos. Non estivo contundente, por eso, quizáis polo medo de facer o penalti, pero un bo partido de Starfel. E a defensa Marcos Alonso, Javi Rodríguez e o amigo Starfel parece que é a que será, vamos, a máis... bueno, sabemos que Giraldes sorprende, non? O próximo partido igual xoga Jailson, pero bueno, contamos con que ese tridente de defensa... Sí. Bueno, eu penso que unha das claves do partido, sen dúbida, foi a actuación arbitral. Non queremos tampouco pasar moito tempo falando de Sotogrado, pero, dende logo, un árbitro que supostamente ten esa categoría de arbitrar en primeira división, pois non pode... Internacional, efectivamente, non pode, pois, deixar pasar ese segundo cartón. Xa sabe a Gerard Martín. Sabemos perfectamente que o VAR non entra nos segundos cartóns amarelos e tal e cual, pero realmente iso ocorreu diante del e realmente é imposible que non o tivese visto. O que pasa é que toma unha decisión dunha cobardía cobarde. ¿no? Eu estou moi de acordo con na visión que ten Monte da arbitraxe española, a verdade é que é moi malo e son prevaricadores, está claro. Pero outro día, o deste tipo foi prevaricador despois, porque primeiro foi cobarde, porque deixar o Barcelona nese momento con 10 podía acarrearlle moitos problemas, e aí non foi capaz. E iso foi unha vergonza. E despois, claro, non había problema. Si ya se estaba 2-0, el calculou mal, como moi ben dixo Mon, que tamén o pensei así, ahora, claro, ahora con 2-0 deixas ao equipo con un menos. Pois mira, saíulle mal, pero de todas formas, esa tarxeta, ese cartón que lle quitaron a Casado, foi tarxeta, a xente que decía, non iba... O da expulsión, o segundo foi clarísimo. Se queda só. Pero ainda había xente que decía, no, porque moi xusta, porque non iba a chegar a iso, aí lá, e tal. Por favor, pero como se poden decir esas cousas? En fin, que realmente a cousa foi xusta, e, bueno, considero que os árbitros non te podes fiar deles, e o peor dos árbitros é que non te podes fiar deles, que un equipo saia a xogar con toda a súa boa vontade, con toda a súa ilusión, etcétera, e resulta que despois atopas un señor, xa non se pode decir de negro, como se dicía antes, sino de amarelo, de rosa, ou de tal, e resulta que bota por terra todo o teu traballo, todo o teu esforzo e todo aquilo que realmente está levando adiante. E todo por qué? Porque os grandes son os grandes, seguirán. Primeiro, porque son moi malos. Segundo, porque son cobardes cos grandes. E terceiro, porque os grandes, ademais, están creando un ambiente moi negativo cara a seus propios obxectivos. E iso a min doeme moito, como dixen antes, que radio, que esa vergonza que é Real Madrid Televisión diga que é un milagre de gañar unha liga con estas arbitraxes para o Madrid, é como para volverse tolo, empezar a saltar e darse cabezazos contra unha parede. Por conseguinte, a min da arbitraxe non me gustou absolutamente nada, porque hai que xulgalo a nivel global, pero a xulgar a nivel global dos puntos decisivos. Porque para pitar un fora de xogo normal ou para pitar un fora de banda non hai problema ningún. O problema está cando tes que demostrar que tes capacidade e que tes personalidade. E a verdade non ativo. Puido costarnos moito máis caro do que parece. Mon, que relación atopas ti entre verbas como, por exemplo, as de
Florentino Pérez sobre os xornalistas africanos e finlandeses e a actitude dos árbitros cara a equipos como Madrid ou Barcelona? Bueno, é a descripción máis clara e evidente do sistema que temos en España, do que é o país. É o país. Quero dicir, o que sucede coas arbitraxes en España é unha mostra máis do que o país é. É dicir, o que sucede coas arbitraxes... Eu quero facer unha reflexión ou unha pregunta. Alguén cree que o feito de non expulsar a Gerard Martín obedece a un erro de apreciación? No, é dicir, Sotogrado non o veu. O veu todo o estadio, pero Sotogrado non o veu. Sotogrado, no momento en que Gerard Martín fai esa entrada, está encima. Non cree que ten que ser castigado con amarela? Se alguén me pode demostrar ou alguén me pode dar algunha pista de que efectivamente el pode pensar que non é suficiente para ser unha amarela, entón podo creer no sistema. Pero en tanto en cuanto todo o mundo, incluído Hansi Flick, porque o cambia ao xogador no descanso, considera que esa entrada tivo que ser merecedora de cartón amarelo, que o árbitro o ve, sabe que é amarelo, sabe que é cartón amarelo, pero toma unha decisión en contra do que el sabe que é o xusto, isto chamase prevaricación. Isto chamase prevaricación, que é xulgar o contrario dunha cousa sabendo que a decisión que estás tomando é injusta. Por lo tanto, os árbitros están a ser prevaricadores. Entón, o sistema non vale. Non sei cal é o motivo. Podo imaginar cal pode ser o motivo. Porque, ademais, hai indicios. Está en tela judicial, etcétera, etcétera. Podo imaginalo, pero como non hai unha sentencia, quero ser moi prudente. Pero hai tantas evidencias e os indicios son tan claros que creo que hai que chamalo polo seu nome, non? E despois, vendo como funcionan os medios de comunicación en España, porque falamos de Real Madrid TV, bueno, Real Madrid TV, ao fin e al cabo, leva esa marca detrás de sí, se sabe que son un medio de comunicación entre comiñas, non? Sí, pero fan dano. Claro que fan dano. Pero o dano real son aqueles medios que se visten de medios de comunicación generalistas e libres e que realmente están baixo o yugo de Florentino Pérez, que son todos. Totalmente. Sen excepción. E o que sucede cos medios de comunicación neste país é paralelo ao que sucede coas arbitraxes. É dicir, os medios de comunicación non son libres. Porque saben que determinadas opinións de determinados profesionais que firan os sentimentos de Florentino Pérez acaba directamente coa súa carreira profesional. Hai vos exemplos por España diante. Isto non é unha cousa que se inventa Quimón que ten a bufanda posta. Non. É que hai medios. Hai exemplos de periodistas que dixeron cousas que non lle gustaba ao Padrino e directamente se quedaron fora. Pero deportiva e profesionalmente e políticamente. Recomendo vos seguir a David Jiménez, es director de El Mundo, escritor de El Director, que está lonxe de unha ideoloxía política que poida poñer en dúbidas a unha persoa imparcial, que é un home de centro-dereita, incluso, diría eu, pero que fala claramente de como funcionan os ámbitos de poder neste país. Dende un prisma, insisto, de centro-dereita, dun home conservador, pero que fala de como funciona Florentino Pérez, como funciona o palco do Real Madrid e como funciona España, porque ao final o palco do Real Madrid é máis importante que o Parlamento na toma de decisións. Por lo tanto, estamos xa nun sistema, nun ámbito deportivo que de deportivo ten pouco en algunhas ocasións, non? E todo isto, claro, o contrapoder de todo isto é o Fútbol Club Barcelona, que lonxe do poder de Florentino Pérez ten as súas armas tamén dentro da Real Federación Española e que exerce de contrapeso a través de Negreira e a través de outras cuestións. Polo tanto, e por non demorarme máis, porque con isto poderíamos facer unha tese prácticamente. Creo que o sistema non é limpo. Estamos a xogar cun sistema que non é limpo, con árbitros que non están a peritar, a xulgar o que están a ver de maneira libre, que teñen moitísimos condicionantes na cabeza que saben que as tomas de decisións en determinados momentos, en función do que fagan, poden acabar coa súa carreira. E entón, lóxicamente, son moi cobardes, son moi cuidadosos co que fan en determinados campos, porque un erro en Balaídos, un erro no Sadar ou un erro en Mallorca, non pasa nada, eles van seguir coa súa carreira. Pero un erro en contra do Madrid ou un erro en contra do Barcelona, por pequeno que sexa, ou incluso un acerto que poida estar discutido en determinados ámbitos, porque isto sería un acerto, nin sequera sería un erro, pode dar coa súa carreira deportiva
no traste, non? Entón, o sistema non é limpo, e dentro dese sistema limpo pois, está viciado, os un sistema temos que viciado. Exacto, temos que estar pois buscando o mellor resultado posible, insisto, dentro dun ámbito corrompido completamente. Pero isto levo dicindo anos, Sí, además eu estou moi de acordo. Xa non é unha cuestión de competencia ou incompetencia, vai moito máis aló diso. E realmente un sabe cando sae a xogar con Madrid ou Barcelona que sae xa nunha desavantaxe importante, non? Claro. Aquí é máis unha mágoa, porque aquí discrepo con Antonio e eu o vemos un pouco distinto, porque eu realmente penso que os árbitros españoles non son malos a nivel de apreciación. Eu creo que son malos, sí. Aí está donde non me parecen tan malos. Aí está onde diferimos. Que sucede? Que en España arbitran absolutamente condicionados. Entón, claro, xa non esti. Porque se tens que tomar a decisión... E fora tampouco. Mira ti que poucos partidos de verdade dirixen cara ao final dos torneos. Están moi mal. Antonio, que eu creo que é porque a propia UEFA sabe o que está sucedendo en España. Sinceramente, creo. Pero bueno, isto xa é opinable, Isto xa... Outro, para mí non é opinable. No, estou de acordo contigo totalmente. O único que discrepo é que creo que os árbitros en xeral son malos aquí en España, sinceramente, pero bueno. Creo que hai xente bueno, celtistas no chat que preguntan, vou facer a pregunta formalmente porque vexo varias preguntas sobre a entrada de Mingueza a Rafinha. Dixestes antes que non vos parecía unha... Non, es que non a recordo, non recordo. Non a lembrabas. Di Rubén Lomba que é unha entrada terrorífica. Di Jaime Soto que la entrada de Mingueza fue igual que muchas otras durante el partido. Lo que pasa es que el Barça tiene que sacar algo. Antonio non a lembra. Non podo subir. Joaquín non a lembra tampouco. Que di Mon? No estadio non a ven, non. Eu estou máis de acordo con Jaime que neste caso con Rubén. Non penso que sexa unha entrada realmente terrorífica. El di que ten fotografías e tal que as pode enviar, podería envialas, pero eu non sei como poñelas na pantalla, así que non vai a axudar. Eu realmente non penso que sexa unha entrada tan dura como para esa idea de que tiña que ser vermella, pero pode ser que outros comentaristas no chat tivesen unha idea diferente, non sei. Pero tamén quere saber Rubén Lomba se pensamos que é penal ou non é penal o de Gerard a Aspas. Ese lance entre Gerard e Aspas. Para mí, dubidoso. O pode pitar e pode non pitalo. Exacto. Eu penso igual. Eu teño as miñas dúbidas. Sí. Eu tamén teño as miñas dúbidas. Hubo empurrón, hubo contacto, hubo... Desde logo que si non hubo foi carga. Eso está claro que non hubo. O sea, claro, ás veces dicimos que cando tal non foi suficiente, tamén entramos con esas historias. Cando dos xogadores van correndo, un xogador vai correndo co balón, en canto te toca un pouco desequilibran e xa automáticamente perdes o equilibrio. É complicado, eu creo que se podía pitar ou non se podía pitar, pero non teño unha decisión clara de decir si foi ou non foi. Eu creo que se se pita non pasa nada e se non se pita, pois tampouco. Di Paco P. que en TV3, porque él vive en Cataluña, y Cat Radio han dado pisotón de Mingueza más veces que la entrada de Gerard. Un pisotón, él pensa, completamente involuntario. Manuel Seijo di que é penalti co P. Vicente di Javier Zúñiga di que Aspas o fai ben porque desacelera e o xogador do Barça traga a Aspas. Jaime Soto di que é un penaltito, pero fue. Tino Vaz di que é moi dudoso. División de opinións, por tanto, no caso do penalti. Pero aquí hai un comentario sobre os árbitros que penso que é interesante, a ver se a podo atopar, porque... Pero mentres que fale Joaquín, que quero escoitalo. Aquí está. Los árbitros españoles ni son mejores ni peores que en Europa, pero sí están más condicionados. Bueno. Correcto. Estou de acordo. Pode ser. Sí, eu tamén estou. Eu digo que en xeral son malos, non comparo con ninguén. Eu que si penso
é que en España E que están condicionados está claro. Polo que eu vexo, a utilización, por exemplo, do VAR é moito peor do que, por exemplo, na liga inglesa ou mesmo na liga francesa ou alemana, non? Bueno, A utilización do VAR. Pero penso tamén que este é un tema que no que hai que pensar, penso que o VAR ten un protocolo que hai que cambiar, porque tal e como está o protocolo do VAR non funciona. Eu non teño a solución, evidentemente, pero penso que tal e como está nestes intres non está a funcionar, non traballa ben a ferramenta. Entón, o protocolo da ferramenta, quero dicir. Entón, penso que habería que cambiarlo. Quen decide o VAR? Os árbitros son malos. Son árbitros, son malos. Así, claro. Pero ademais diso, hai aparte do protocolo. Ti tes, Antonio, tes algún así na mente, algún árbitro histórico ou da actualidade que che guste? A mí o único árbitro que vin de verdade que me gustou foi Pierluigi Collina. O clásico. Ese me encantaba. Pero aparte de eso, aquí, por ejemplo, había árbitros que, por exemplo, Ramos Marco era un pouco bruto e tal e cual, pero o tipo tiña as ideas claras e tiraba para adiante tal e cual. E, bueno, podía ter erros, claro que podía ter erros, porque como non va ter erros? Pero, por exemplo, a mí ese árbitro me daba tranquilidade, por lo menos sabía que non te iba a colgar. Podía ter un día malo, como todo o mundo, pero non sabías de principio que había unha xugada tal iba a caer por o lado contrario. Creo que ese árbitro, la verdade que a mí daba moitísima tranquilidade. Xadevos, a min o único do que me fío mínimamente, basta dicir isto para que alíen, porque eu o digo coa mosca detrás da orella, con 2 ou 3 moscas detrás da orella, é Sánchez Martínez. Sánchez Martínez pareceme un bo árbitro. Este que ten cara de enfado. Sí, que é moi feo, sí. Sí, dese, bueno, cando arbitra digo, bueno, ainda menos mal, do resto ningún. Vin unha grandísima arbitraxe, creo que foi nun Barça Atlético de Madrid ou nun Barça Madrid de Busquets Ferrer chamase, non? Ou algo así. Sí, non coñeces. Me pareceu moi boa esa arbitraxe. O resto, un desastre, que cada cual peor, cada cual máis prevaricador, con máis decisións. Dis, Antón, e tes razón, o protocolo do VAR, é que o problema é que non hai un protocolo de VAR. Alguén sabe cal é o protocolo do VAR? No, es que non é transparente. E non é transparente, precisamente, creo, que porque... Para poder utilizalo ao seu conveniencia. Exacto, para facer conveniencia. Exacto, para facelo arbitrario. Porque senón non se explica. Que unha liga tan profesionalizada como a Liga Española, que move tantísimos cartos, non teña un protocolo estable, non? Sí, o problema xa non é somente co protocolo do VAR, senón que é o que decimos sempre, que hai unha disparidade de criterios enorme, non hai unificación de criterios e despois, claro, dependendo de quen está a levar a camisola, pois as decisións son diferentes. E aí é onde entra a cuestión da prevaricación da que fala. E de broma, as mans. Bueno, as mans tamén, iso é... Pero iso é un problema endémico, xa o tema das mans é un problema endémico, eso xa non. Por aí din que a Antonio lle gustaba Díaz Vega, non, porque... Dios mío, exactamente quen era Díaz Vega. Menudo elemento Díaz Vega, menudo elemento. Guruceta, con todas as súas cousas, non era tan mal árbitro, non era tan mal árbitro. O que pasa é que tiña un problema que ás veces quería ser protagonista e aí a cagaba. Entón xa, claro, pero técnicamente era un bo árbitro. E, por suposto, Iturralde me parece dos menos malos. Sinceramente, sempre me pareceu dos menos malos. Pero se eu non leo que creo que comenta e di e tal e cual, bueno, non é dos menos malos, pero es que a mí tampouco me gustan. Esquinas Torres. Empezamos a sacar... Non, había cada un... había cada un. Andújar Oliveira, aquilo hasta estaba gordo. Sevilla, sí, había moitos. Sevilla. Pero hai quen fala da posibilidade, de feito, en Twitter podemos ver isto en moitas ocasións que hai árbitros estranxeiros, non, para pitar. Bueno, esa é unha cuestión. Outra cousa da que falan, penso que non estaría de acordo coa lei Bosman de árbitros, non? Correcto. Pero tamén hai quen fala da posibilidade de que se escoiten as conversas dos árbitros en directo, como ocorre no rugby, como ocorre noutras
Non solventa nada iso. Deportes. Eso non Pensades arregla, que iso solventa algunha situación? Para min, ou sinceramente, non. complicaría aínda máis as cousas? Para min é morbo e complicaría as cousas máis. Non creo que iso sexa decisivo. Pero que ademais o problema non é a decisión que sae do VAR, que a decisión do VAR sempre é a mesma. Quero dicir, nunca vai un árbitro ao VAR a refrendar o seu criterio. E dicirlle a sala VAR, mira, non, a min segue sen parecerme penalti, e prima ao meu criterio. Non, sempre lle chaman e rectifica, cousa que está alterando o espírito original do VAR, porque creo que fora na Eurocopa ou no Mundial, non? Na primeira vez que se fixo, a sala VAR era unha especie de consultoría a que o árbitro principal ia a ver a xogada pola televisión e logo el decidía. Recoméndoche que revises esta imaxe. Vale, a reviso. Pero podes manterte na túa opinión e dicir non, para min é o que veixo no campo, é un contacto que na pantalla parece que sí, pero que non é suficiente para apitar penalti, por lo tanto, refrendas a túa decisión. Pero aquí non. Aquí se está a subiar, primeiro, de xeito arbitrario, é dicir, as conversas non nos van sacar o problema, porque o problema aquí é que se utiliza de maneira arbitraria, que algunhas veces se chama e outras non. E segundo, que se está a rearbitrar, cando o VAR non estaba para rearbitrar. Non estaba para arbitrar nunha pantalla. Estaba para resolver situacións especialmente gravosas para algún equipo, especialmente perjudiciais para un equipo. Pero non está sendo así, se está rearbitrando, dende arriba ata baixo. Por lo tanto, se está a cambiar completamente o espírito desa norma que para min a ferramenta é boa, pero o uso é totalmente negligente e arbitrario. Porque utilizan os árbitros. E como os árbitros son malos, pues se pasa eso. Está, decir, no, o único que os árbitros non sei, non poden meter man é o tema de xogo directo, o xogo de fora de xogo. Fora de xogo semiautomático. Sí. Semiautomático, porque aí hai imaxes. Pero fora diso, os árbitros son malos. E como son malos, pues de o VAR e de onde sexa, seguirán facendo cousas malas. Pero o plantexamento de Mon é máis que en vez de condicionar o árbitro dicindo creo que cometiches un error. Non, que estou de acordo con él, Estou de acordo con él. Estaría ben tamén, sí, bueno. Estou de acordo con él. Decían ahora que está a UEFA querendo axitar un pouco a coctelera, tal, decían de dar como unha opción para o mesmo que o tenis, para poder reclamar unha xogada que o bueno, ainda íamos parar máis o partido, xa lo lin eu, sí. Sí. Bueno, por favor. Bueno, eso están a probarlo en categorías inferiores, en algúns torneos e tal e cual. Pero claro, e que vai pasar cando o que pida a revisión sexa o Real Madrid? Amigo. En vez de Las Palmas ou Osasuna para o árbitro. Non, é que me piden a revisión o ollo de Falcón, neste caso, o pide o Real Madrid. Pensades que vai estar igual de condicionado o árbitro cando pide a revisión o Real Madrid que cando a pide o Mallorca ou o Celta? Estamos as mesmas. Claro, iso non se pode solucionar, porque é un problema xa institucional, xa un problema endémico realmente do fútbol español. Pero o que eu penso é que ás veces se fala un pouco de que pois dar máis opcións a que os adestradores puidesen pois facer como no fútbol americano, un challenge, etc. Pero é que son deportes diferentes. O fútbol non é un deporte corrido, non é un deporte con eses paróns. Con sen paróns, que xa hai bastantes paróns. Americano, entón, é máis... Hai bastantes paróns que son fútbol americano. E cando din, por exemplo, esa opción de que os árbitros puidesen explicar diante, pois, pola megafonía e tal e cual, como se fai no fútbol americano, de novo, os partidos do fútbol americano duran 4 horas. É un deporte moi parado, non é un deporte corrido. Eu creo, Antón, sinceramente o digo, que a única solución pasa porque o VAR estea delimitado soamente a 2 ou 3 xogadas de erros flagrantes, é dicir, a tecnoloxía de gol, que increíblemente en España non existe. Ollo, temos VAR en todo, pero non temos tecnoloxía de gol, é dicir, non temos este sistema que teñen na Premier ou que teñen no Mundial de que vibra cando o balón pasa completamente a liña. Non está en España esta tecnoloxía. Eu implementaría para iso, porque é un erro que pode ser determinante nun partido. E logo para penaltis, claros, manifestos e evidentes. E xa está. Os foras de xogo se peritaban moi ben. Os linieres eran bastante bons peritando os foras de xogo. Alcanzar así unha certa capacidade, nada que ver co fútbol dos 80 e dos 90, que erraban os foras de xogo, que aquilo era increíble, sobre todo no Bernabéu, non?
Pero hai que recuperar aos árbitros de campo, porque os árbitros de campo están a delegar as súas funcións no árbitro mor. Entón, se sumas isto, ademais dá moitísima máis flexibilidade ao xogo, moitísima máis emoción, non celebras os goles a medias como agora, que non sabes celebrar. E sobre todo, a un país como España, que xa ten a fama que ten, liberas a desconfianza e a arbitrariedade desa ferramenta. Para min hai que volver prácticamente a que o VAR sexa que interveña en unha de cada 4 ou 5 xornadas por cuestión ou de gol ou de penaltis manifestos e claros. E senón, árbitro a árbitro. E asumimos os erros. Porque prefiro asumir un erro dun humano que asumir un erro premeditado a través dunha ferramenta tecnolóxica. Sí, pero creo que aí os foros de xogo son moi importantes e aí os equipos grandes levarían as de gañar sempre. O único problema de todo isto se solventaríase, eu teño a pócima que é que Madrid e Barcelona, e se acaso o Atlético marchasen para a Superliga e nos deixasen en paz. Amén. Esa sería a solución definitiva, que se maten ali entre eles, que xoguen 5.000 partidos, que xoguen un Bayern Madrid cada día e punto. Que se marchen porque a mí non me vale iso. Sí, pero cando oímos por aí os equipos gañan diñeiro gracias a que visitamos os campos dos pobriños. Mira, marchade, que de verdade aquí sobrades. Isto é unha auténtica vergoña. Tú lees calquera cousa, abres a televisión, que eu non encendo a televisión, e todo se fala de Madrid, Barcelona. Os periódicos están centralizados todos en Madrid, elas marcan tendencia, marcan opinión, etcétera. O Sport, por suposto, en Barcelona, pero lese menos a nivel do Estado. Este é un Estado centralista e, como tal, marcan tendencia moito máis que Sport ou que el mundo deportivo. Iso é unha realidade, porque aquí a xente non lee el mundo deportivo, aquí a xente lee en Marca, hasta Rajoy leía el Marca, que era o único que leía. Entón, que se vayan, Superliga, que se vayan, pero que non anden Superliga e xogando aquí, porque claro, entón aquí van terminar xogando cando lles convén con un equipo, cando lles convén con outro. Que se marchen definitivamente. E listo, se eu non necesito ver al Madrid en Vigo, de verdade, que non. Eu prefiro un Celta Mallorca que un Celta Madrid. Que queres que vos diga? Son así de parvo. Igual que ti. Claro. Digo, a pregunta que sempre sacan, cando se fala deste tema, é podería ou non podería a Liga Española sobrevivir sen o Madrid e o Barcelona e o Atlético de Madrid. Bueno, pois con Liga económicamente, con outros planteamentos, claro, con outros planteamentos, claro. Pero vamos a ver, Hugo Álvarez, Alfon, Pablo Durán, Hugo Sotelo, Damián, Javi Rodríguez, todos estos xogadores custaron cartos. Haberá que potenciar as canteiras, eso está. A Liga vai ser exactamente igual de interesante sen Barcelona e sen Real Madrid ou máis. Hai que perder o medo. Eu penso, ademais, non sei que opinades, pero eu creo que a xenreira que hai cara ao Madrid, que antes non había tanta, e incluso cara ao Barça, ven un pouco condicionada pola xente que está a reaccionar á contra de todos estes medios que, como ben di Antonio, son absolutamente parciais e noxentos. E que teñen unha idea do país que só encaixa nos moldes deles. Que se ti pensas nun país con igualdade, con nacionalidades históricas, eres anti-español. Cando España só se justifica dende o punto de vista da nación de nacións. Claro. Que tremendo. O sea, só pode ser español se ti tes a idea de España que ten eles, que é unha idea de España totalmente trabucada, por outra parte. Pero quero dicir que é totalmente centralista. Son nacionalistas, acusante a ti de nacionalista por ser o Celta e por levar unha estreleira, cando o nacionalismo máis extremo, máis exacerbado e máis irracional é o español. De Madrid. Madrid. E disto non se fala. Non se lles chama nacionalistas esta xente. Ao dono do Marca, ao dono do AS, que só pensa en Madrid, que din ata para o tempo, caramba, para o tempo meteorolóxico, din, e que ven bo tempo. E ves o mapa meteorolóxico, e hai bo tempo en Madrid, en Castela, e para de contar. E logo no norte chove, no noroeste hai unha dana, non, bo tempo en todo o país. Pero que estás a dicir? O mal tempo en todo o país. Son dunha
Estamos nun E país logo os completamente xornalistas, de xente mon, corta. porque eu non o poño, pero os shows que monta Roncero coa camiseta do Madrid, todo un subdirector de AS, eso é vomitivo. O chiringuito, que me imagino como pode ser con el individuo este dirixindo. Es decir, é que estamos... É vergoñento, é vergoñento. Isto é terrorífico. E entonces todo xira a Madrid e Barcelona, e ademais con leas, porque se pican e aí crean mal rollo. Pero por favor, e logo con faltas de respecto contra determinados equipos como o Celta, como Mallorca. Totalmente. Como se podamos... Porque sabes unha cousa. O mal necesario. Unha porque cousa son que convidados de pedra. eu veño, perdón, Antón, permíteme só unha cousiña. É dicir, unha cousa que eu veño sempre dicindo desde hai moito tempo. Cando un equipo pequeno ou non grande, xoga contra Madrid ou Barcelona, como lle planteen ben o partido e lles empaten ou mesmo lles gañen, automáticamente están falando do mal que xogou o Madrid ou que o mal que xogou o Barcelona, pero nunca lle dan mérito ao traballo do equipo pequeno, que dende logo ten moitísimo mérito, e iso porque está visto sempre dende o prisma do Madrid e do Barcelona. Non pintamos nada. Fallaron eles, non é que gañara o Celta ou que gañase o Osasuna, fallaron eles, e entón se pasan toda unha semana analizando a ver que fallou nese partido, etcétera, etcétera. Por favor. Pero isto, mira, nese sentido teño unha anécdota que vos conto rapidamente cando volvía no coche do estadio de Balaídos. Eu sempre fago o mesmo, poño a Radio Galega non porque me encanta a Radio Galega, que son deportivistas ata arriba, pero bueno, isto é outra cuestión, senón porque só enter o directo do Celta e escoito a rolda de prensa de Claudio Giraldez en directo, non? Pero bueno, por cuestións alleas, cheguei tarde, a Radio Galega xa desconectara, xa falara Claudio Giraldez e puxen Carrusel Deportivo na cadena SER. Estaban no Sanedrín, non? Nese debate que fan, e sai un do Barcelona dicindo, empeza a súa locución dicindo que, claro, que o Barcelona, que hai que ter en conta que despois de que todo o mundo, efectivamente, como ben diste, Antonio, obviara prácticamente o Celta. Un ointe que levara 20 minutos escoitando iso non sabería contra que rival xogou o Barcelona. Porque todo era Barcelona mal, Barcelona tal, Barcelona cual. O rival non existía. E aparece un do Sanedrín de Barcelona, da mesa de Barcelona, e di, bueno, o gran problema que tivo o Barcelona hoxe é que atopouse cun rival realmente difícil, realmente duro, co que vai ter que pelexar o resto da liga. Eu pensando, caramba, este vai poñer o Celta, por fin, un que fala do Celta, que é o rival que tivo hoxe o Barça e que vai ter durante toda a liga e ten que ter cuidado, é o exceso de confianza. Claro, efectivamente. Aí xa directamente dixen, non, saca, puxen música directamente, xa escoitarei o que me dé a gana ou chegar a casa, porque para un que pensaba que ia a poñer en valor o Celta, tal, non. O gran rival do Celta hoxe foi o exceso de confianza. Tomar por saco, hombre. Totalmente. Pois é algo absolutamente verídico, sucedeu unha cadena SER volvendo outro día do partido. Son unha xente realmente, bueno, en fin, será o seu mercado, pero... Totalmente. Bueno, pois para ir pouco a pouco pechando... porque eu xa teño a túa nai aquí que o hacea... Esta conversa... Polo rapantes hoxe. No, nin polo nin rapantes. O sea, hai uns calabacíns recheos. Bueno, maravilla. Bueno, iso tamén está ben. E que Susi cociña de maravilla. E ten que cuidarme. No estés aquí como perro de Pavlov, xa, aquí. Tamén hai que decir que Antonio mellor que non cociña el, porque senón ten moitos talentos, pero ese non está entre os talentos de Antonio García Tejero. Pero bueno, falemos do Español, non? Porque son dous partidos contra equipos de Barcelona. Primeiro, o Barça, este empate a 2, para min totalmente inagardado, sorpresivo e ademais de verdadeira emoción na parte final. E agora, pois, o Celta xoga contra o Español fora da casa, que é un dos problemas realmente do Celta, que non a xogar na casa ese partido, e, por tanto, pois, terá que pois espero que plantexar un partido de un xeito
diferente ao que leva facendo fora da casa, pero bueno, de Giraldez nunca se sabe. É unha sorpresa prácticamente en cada partido cos 11, pero o que non é tanta sorpresa é o plantexamento dos partidos fora de casa. A min estou moi de acordo con Antonio, está iso no debe de Giraldez, pero agora hai unha boa oportunidade cunha serie de partidos ata o final deste ano 2024, no que o Celta terá que demostrar cousas, xa demostrou na casa cousas, pero agora tamén fora da casa. E o partido fronte ao Español é un partido importante para iso. Comezando con Joaquín, que é o que menos falou, porque entrou cando puido entrar. Iba en coche, además, iba en coche. Tal e cual. Max Verstappen e tal e cual. Estaba ali un pouco dando unha volta. Estaba aparcado mal e digo, bueno, pues mira, tiro para casa que está a 10 minutos. En fin. Respecto ao Español, bueno, confirmadme, é o colista da Liga agora mesmo? No, Valladolid, non? É o Valladolid. É o Valladolid, non? O Valladolid, estará o Valencia tamén. No, o Valencia gañou. Entón, ao mellor xa está. E que o Español, falando un pouco do tema que comentaba do Barcelona madridismo que hai na prensa e na radio, eu quero poñer tamén en valor os poucos programas que falan de outros equipos, que son, para min, pois, de máis interese, non? Porque a min podeme interesar moito. Bueno, eu, por exemplo, xogadores como Rafinha ou, bueno, Frenkie de Jong, aínda que non este moi ben, tal, son xogadores que a min gústame e podo comprar que sexa, bueno, interesante escoitar deles, pero, por exemplo, un programa como A Pizarra de Quintana, no que falan de todos os equipos da Liga, e é certo que falan ao mesmo tempo, prácticamente, de todos, que o mellor, pois, do Leganés ou do Getafe, pois, non sei, coincidime pouco escoitar deles. Nese programa falaban do Español que é un equipo en crise absoluta. Polo menos hai un par de semanas. No, e agora tamén, agora máis. Sí. É un equipo en crise absoluta, que non encontra o xogo e que gran candidato ao descenso este ano. Según, bueno, é un pouco partido do Español, non vin nada. Pero... O Celta é o típico equipo que resucita estes equipos. Efectivamente. Ali quería chegar, pero bueno, é o típico partido. Sí. Sí que vin, é certo que vin, lembro agora, unha segunda parte do Barça, do Español Barça, que o Barça iba gañando 0-3, bueno, estivo ali cerca de meterse no partido Español. Creo que ten a Javi Poado, que é o mellor xogador que teñen e tal. Bueno, un tipo que xoga moi ben. Pero, claro, é que o que queda ata final de ano é un termómetro. Se agora conseguimos subir o nivel fora de casa, gañar esos dous partidos así medianamente asequibles que temos, pois unha maravilla. Pero é a diferencia de poder aspirar a pelear por algo dunha temporada, pois, bueno, na mitad da tabla. Eu non teño moita fe no partido. Eu, aínda cun Español frouxo e tal, xogando fora, agárdome un empate, unha cousa así. Non... Sí. Non agardo unha exhibición do Celta de Giraldez, que, bueno, que o Gallá sorprenda e consiga, pois, bueno, home, por clasificación e por aspiracións, poderíamos gañar o partido, pero, bueno, que fora de casa non damos coa tecla. Bueno, eu creo que... Preguntan por aí Antonio Pérez, non sei se foi Antonio Pérez, pero alguén pregunta, sí, Rubén Lomba, di, Antonio, verás el partido del sábado? No. Aparte que non podería, aínda que quisese velo, porque está o Culturgal e teño que ir a asinar a dúas casetas de dúas editoriais diferentes, entón non o verei. Podría decir que será desculpa, pero non ia ver de todos os xeitos, pero así xa non teño desculpa. Estarei, eso sí, pendente do móvil para ver se producen movementos, pode ser feliz, pero non poderei verlo, Rubén. A verdade é que non. Nin podo, nin quero, a verdade. Teñen que convencerme un pouco máis. Estou esperando que me convenzan un pouquiño máis, sobre todo de actitude, porque tanto en Sevilla como en Leganés, a actitude foi vergonzosa. Eu o partido de Leganés que saín tan mal, que non quisen
Dice, bueno, non vou ver o Celta fora de casa máis hasta que non empece, polo menos, a dar outra imaxe. Bueno, sí, a verdade é que as sensacións en fora non están a ser boas, porque a pesar de que en Sevilla empatamos e case gañamos, non merecimos realmente... Bueno, punto sí, porque pasou un pouco parecido ao que pasou co Celta Barcelona, non? Claro, merecelo, nos puxemos por diante e logo, claro, te empatan no 96 ou no 95, claro, bueno, pois como mínimo empate, non? Pero certo é que o Betis tivo moitísimas ocasións para liquidar o partido e Leganés foi é realmente a asignatura pendente deste Celta, que claro, se tiveramos unha capacidade de facer fora, ainda que sexa o 60% das cousas que facemos na casa, sería tremendo, non? Pero é a asignatura pendente e onde temos que mellorar. Esperemos que sexa a partir do próximo fin de semana. Claro, para min o problema é o de sempre, xogando fora da casa, xogando contra un equipo que precisa os puntos, que ademais pois non vai deixar xogar evidentemente como o Barça, porque o Español é de Barcelona, pero non xoga como o Barcelona, entón pois vai ser un partido para min complicado, un partido deses que adoitamos dicir que son partidos trampa, e bueno, non sei se será un deses partidos nos que o plantexamento será de novo o mesmo tipo de plantexamento, que é o que eu lle critico tanto a Giraldez, con agarimo, pero que lle critico a Giraldez iso, non? Que o Español non é o Barcelona, é de Barcelona, pero non é o Barcelona, entón o partido haberá que plantexalo dun xeito un pouco diferente. Eu non sei, pero teño moitas dúbidas. Pero claro, antes de falar de porras e cousas así, hai que falar tamén dos mellores xogadores do partido fronte ao Barcelona. Non hai que esquecer iso. Se me permites, Antón, dicir que o Celta podería xogar coa presión que ten neste momento o Español. Iso estaba pensando. Porque o adestrador está co auga ao pescozo, decir, que é moi difícil que se aproveitan iso e poñennos nerviosos e non cometen os erros de sempre que regalamos, agasallamos moitos goles, evidentemente podería darse algunha cuestión positiva, pero se non, se empezan a sair con superioridade ou demasiado convencidos de que bueno, que estamos perdidos. Estamos perdidos porque enseguida lle veñen os golpes. E como non hai seguridade defensiva, o problema está aí. E por outra banda que somos as hermanitas de la caridade, non? É dicir, un equipo vai mal, non te preocupes que xoga co Celta. Este xogador leva 3 meses sin manter un gol, non te preocupes que xoga co Celta. E así sucesivamente. Bueno, pois pero é así, isto é histórico, xa non é unha cuestión deste ano ni do outro, isto é histórico. Somos o club máis benéfico en todos os aspectos e creo que nos deberían dar o Premio Nobel da Paz. Sí, con esa palabra que aparece ás veces nas Señor Obama. Sí, sempre. No, nos bueno, peor ¿no? si yo dan aquí. A benéfica cidade de tal, o benéfico equipo do Celta, ¿no? O benéfico clube de fútbol do Celta, ¿no? Di que hai que respetar o Español porque fora da casa o Celta non. Claro, a todos os rivais de primeira, por suposto. Hai que respetar todos fora na casa, Na casa. Que quen che vai dicir que vai vir aquí o Mallorca non te pinta a cara, non che pinta a cara. Simplemente. Hombre, cuidado. E logo hai un matiz que hai que ter en conta, se somos quen de gañar alá e que non digo que deixemos a permanencia feita porque estamos apenas en decembro, non? Pero claro, meteríamos casi máis 10 co descenso, porque o Español lle meteríamos 11 puntos, o deixaríamos nunha posición moi complicada. Ao Valladolid, que ten 9 puntos agora, podería chegar a 12 se gaña, estaría a 10 puntos do Celta ou a 9, e logo están o Valencia, outros. Quero dicir que sería un paso tremendo de cara a permanencia, que é o primeiro objetivo, non? Esquezamos, claro, liga moi longa, que hai que amarrar. Por lo tanto, un rival directo. Pero si palmamos, temos equipos detrás que veñen a cegarse, porque o Valencia ten 2 partidos. O Valencia ten 2 partidos, menos mal que un é como Madrid, pero o Valencia son 6 puntos que se nos poñería
aí ben preto. Outros equipos están tirando para arriba. Mira, o Girona, xa me parece a mí que empezou a coller un pouco fío. Claro. De nada vale a boa imaxe contra o Barcelona ou a que demos contra o Madrid, claro. Atlético de Madrid, se logo palmas 3-0 en Leganés ou agora o Español pasa por enriba de ti, porque aí é onde está a noso día a día, é onde hai que amarrar o noso primeiro obxectivo. En Español, Leganés, Valladolid, estes equipos, que a toda agora, salvo no caso do Leganés, foi ben, porque estamos a gañar os partidos que temos que gañar. Pero ollo con non despistarse, que a nosa liga é esa, non o Barcelona nin o Real Madrid. Sí, claro. Pero en sección de enerxía este punto fronte ao Barcelona, pensades que pode ter algunha importancia ou realmente non? De moral, falas, de moral. Sí, de moral, claro, de enerxía, de moral, Home, se iso serve para seguir facendo grupo, é maravilloso, porque iso sí que se notou. Pero, bueno, un punto sempre un punto, nunca se sabe. Pero, bueno, eu creo que é máis beneficioso, evidentemente, en todos os aspectos que negativo, non? Sí, por suposto. Bueno, decisivo nada, decisivo, bueno, veremos. Pero, vamos, eu creo que teño confianza, querido en absoluto, son un cenizo, tes razón, pero teño confianza que este ano Celta non pase excesivos apuros, pero todo iso pasa, evidentemente, por facer os deberes en condicións, respetar os contrarios, tomalos en serio e ser capaces de gañar aquilo que debemos gañar. Bueno, vemos que non é só Antonio que ten rapantes, tamén Rubén Lomba di que ten que ir. Sí, Rubén. Hai tijereta, Imos facer primeiro puntos, despois porra e rematamos coa teijeireta de Antonio e despois Rubén Lomba e todos os demais que poidan ir cear. Eu non, porque aquí son as 2:38 da tarde, así que ainda temo moita lareca agora non teño porque xa comín hai un par de horas e agora pois podo agardar, pero vos xa é outra cuestión, 7 horas máis aí na cidade de Vigo e tamén na cidade de Sundsvall. Quero dicir simplemente que no partido anterior 5 puntos para Javi Rodríguez, 3 puntos para Vicente Guaita e 1 punto para Billy Svedberg e, por tanto, o top 5 está neste Sintres, Iago Aspas primeiro con 26, Borja Iglesias Starfel con 13, Óscar Mingueza con 12, Marcos Alonso e Vicente Guaita con 9 e Hugo Sotelo con 7 puntos. Quen quere comezar? Pois mira, eu mismo xa, empezo. 5 puntos para Ilaix Moriba. Moi ben. 3 puntos para Javi Rodríguez. Ajá. E 1 punto para Marcos Alonso. Bueno, isto é increíble, Antonio, porque eu teño o mesmo, pero noutra diferente orde, non? Para mí pero é certo que foi un partido moi coral e moita xente podería meterse por aí e sair outro, non? Pero bueno. Eu teño Alonso 1 punto, 3 puntos para Moriba e 5 puntos para Javi Rodríguez, que para min fixo un dos seus mellores partidos da súa carreira no primeiro equipo atado agora. Mon ou Joaquín, quen se decida que diga Joaquín adiante. Bueno, digo eu. Vale, eu vou darlle 1 punto, veña, por decir alguén diferente, 1 punto a Beltrán, 3 a Javi Rodríguez e 5 a Ilaix Moriba. Moi ben. Dubidando de meter a Starfel, pero penaliza moito o segundo gol. Sí, eu tamén tiña estaba para mí entre os tops, pero despois caíu aí por esa razón. Pero fixo un partido, independentemente disso, fixo un partido fantástico. Sí, dende logo. Eu tamén, Tino, de verdade, que tamén teño fame. Pois mira, de aquí eu vou discrepar un pouco só, Eu vou darlle 1 punto a Dubicas. Pareceume que fixo un traballo tremendo de desgaste. Tremendo. Ese bo facer de Borja Iglesias que veu fer, que efectivamente estou de acordo, pasa que durante poucos minutos, tamén se vou beneficiado do traballo tremendo de Dubicas de baixar balóns, de desmarques de arrastre, de ser un tipo difícil de localizar, de medir. A mí gustoume moito o traballo de Dubicas e o partido que fixo. E creo que ás veces non se recoñece e que está pasando un pouco desapercibido, pero fixo moi bo traballo. Entón, 1 punto para Dubicas, 3 puntos para Ilaix Moriba, sobre todo polo seu segundo tempo. Sí, mellor no segundo tempo que no primeiro. Primeiro estivo, bueno, ben pero sen máis. Algúns momentos desaparece do campo, eso nun medio centro a min non me gusta, que desapareza, que non estea coa intensidade adecuada, pero o segundo tempo sí que o fixo moi ben, con cambios de orientación, con presencia física, estivo moi ben.
E para min o mellor con diferencia foi Javi Rodríguez. Javi Rodríguez fixe un traballo excepcional, tanto en defensa como en ataque, aparecendo, a pesar de ser un defensa, na frontal de área, con que claridade, con que sangre frío, lle dá ese pase a Hugo Álvarez para poñer o empate. Por lo tanto, para min é xusto o gañador desta porra, a pesar de que había outros xogadores como Fran Beltrán, que creo que fixe un traballo excepcional, pero claro, non quero que a xente pense que teño, non sei, que estou namorado. No, eu penso igual. O Marcos Alonso, que tamén o fixo moi ben. Sí, pero creo que Ilais Moriba debe entrar aí xusto. Pois mira, o de Dubicas eu non o vin vir, pero realmente tes razón. É un partido, ademais é un partido deses corais que é sinxelo destacar a varios xogadores. Non hai un que claramente teña que ser o que leva os 5 puntos, pero Dubicas pode levar un puntiño, Beltrán pode levar un puntiño ou 3, pois depende. Estou de acordo totalmente con esa visión, é así. Bueno, Porra, veña, se non se fai moi tarde. No chat, que deixen pola parte de abaixo. Está Teijeireta. Os puntos e Susi, que por certo acertou a porra, que dixo 2-2, efectivamente foi 2-2, eu dixen 0-2, estiven a piques, pero claro, eses dous minutos máxicos do Celta para empatar. Que pena que perdeches. No. Puntiño, televisión apagada ata que rematou o partido. Por iso marchaches a dar unha volta a Don Fado, non? Claro. Cuestións cardíacas, cuestións cardíacas. Bueno, porra time, 2-2 Fernando, 1-3 Rubén Rey, que estivo nos primeiros 30 minutos do programa. Bueno, quen se decide? 2-1 para o Español, sinto moito en absoluto. Non son cenizo, pero é todo porque non creo neste equipo de momento fora de casa. A ver se me fan cambiar a partir deste partido en Barcelona e entón empezou a enderezar a cousa. Pois 2-1, que marca ese gol solitario Celta? Ese gol solitario vai non meter al portero, que ten un bo portero, por certo, español, Joan García, bastante bo porteiro. Hai Paco P. que sí, efectivamente, Joan García. Sí, moi bo porteiro. Vai non meter Hugo Álvarez, vale. Hugo Álvarez, bueno, moi ben. Que non me gustou nada outro día, volvo a repetir. Pero sí que fixo, meteu un gol precioso, a verdade. Un gol moi bonito, pero moi fallón. Eu vou rapidamente dicindo 1-1, ninguén está sorprendido por iso. Un puntiño fora da casa e o gol vai marcalo Borja Iglesias. Joaquín ou Mon? Como, dalle ti agora. Español 1, Celta 2. A ver se é certo o Monciño. A ver se é certo Monciño, te dou unha aperta o próximo domingo, o próximo día antes de entrar no estadio. Saberás como sí. 1-2. Alguén preguntaba, por certo, que marca os dos goles do Celta? Vai marcar Dubicas e vai marcar Alfon. Bueno, pois pode ser, por que non? Alguén preguntaba cal era o derradeiro partido do Celta na casa antes do Nadal e fronte á Real Sociedade. Celta-Real Sociedade o día 21, se non me equivoco. Día 21, efectivamente. Ás 4:15 da tarde, me parece, ás 4:15 da tarde. Joaquín, dende Sundsvall, resultado. Podes repetir se queres. Non, pero repetir é de cobardes. Non. Ou de prevaricadores. De prevaricadores, tamén. Eu non son sotogrado, non? 2-3, veña. 2-3. 2-3, veña. Bueno, a lo menos haberá goles neste encontro. Joaquín, que marca... acabar con 120 hat-trick, ou non hai hat-trick? Hat-trick, non sei, toca rotar eu creo que toca un pouco de rotación ao meu colega Jonathan Bamba. Penso que xogará Borja Iglesias, así que vamos a darlle un gol para Borja, un gol para Iago Aspas e un goliño de Mingueza. Aspas, Mingueza, o primeiro foi? Borja, ok, moi ben. Perfecto, di aí en absoluto que non debe ser cenizo, pero que Antonio dixo 2-1. 2-1 pro Español. 2-1 pro Español. Eso xa é un pouco máis cenizo. Eso sí que xa é un pouco máis cenizo. Bueno, rematamos o programa coa Teijeireta de Antonio, que hoxe eu non lembro realmente sobre que vai falar, pero aí están abertos os micrófonos para Antonio García Teijeiro para rematar o programa. Sei que ven sendo un clásico dende sempre, pero noto que agora se está a agravar pola codicia e un ilimitado interese de sobresaír.
Moitos pais están levando os seus fillos deportistas a un calexón sen saída que a min, como educador, me asusta. Cada vez leo actos que dan vergoña, pelexas entre proxenitores, insultos e agresións aos árbitros, berrar para que os rapaces no campo sigan as súas instruccións, faltar os adestradores, palabras grosas e un número infinito de actuacións que non poden máis que avergoñar e preocupar a todos e todas que cremos na importancia dunha educación integral da rapazada. Os nenos e as nenas deben utilizar o deporte como símbolo de riqueza, de aprendizaxe, de socialización e de mellora das súas capacidades físicas, emocionais e vitais. Están nunha idade de crecemento non só físico, senón tamén interno. Hai que enfocar os nosos actos cara a unha formación humana, intelectual e deportiva xa e chea de virtudes que os favorezan. Pero penso e creo firmemente nos valores ricos e éticos do deporte. Esforzo, mellora das cualidades específicas do mesmo, compañeirismo, respeto, tolerancia, aceptar os resultados e facer o exercicio físico unha fonte de socialización positiva. Sobran as persoas que deitan as súas frustracións sobre os fillos e as fillas. Sobran os que creen que o deporte de base é unha confrontación de inimigos. Sobran os que insultan, ameazan, faltan as mínimas normas de comportamento. Son persoas que destrúen no canto de crear seres humanos limpos e afastados da violencia que, por desgraza, está demasiado tempo presente nesta nosa sociedade. Non son todos así. Por iso convén illalos para que a rapazada vaya desenvolvendo as súas facultades en armonía e convivencia cívica. Trátase de educación, trátase de sentido común, trátase, en fin, de ser persoas. E sí, deporte, pero tamén música, literatura e natureza. Fagámolo a prol dos nosos fillos e non os convirtamos en vítimas dende cativos. Sí, estou moi de acordo, Antonio, porque ademais isto tráeme a cabeza unha das cousas que sempre dicimos antes de comezar os partidos de fútbol aquí na Liga dos Institutos de Tennessee, que é o árbitro, e que cando temos a reunión cos adestradores, co delegado, cos capitáns tamén dos partidos, sempre dicimos o mesmo. O que vos facedes aí afora no campo de fútbol é unha extensión do que se fai na aula, porque é unha oportunidade de educación, de crecemento persoal, e non ten que ver con marcar 5, 6, 7 goles ou gañar ou chegar á final e cousas así. Entón, é unha cousa que se di. Despois, claro, cada un pode entender iso como quere e pode comportarse como decida comportarse, e estou a ver unha regresión aquí por parte dos xogadores, por parte dos pais. Como árbitro, estou a ver unha regresión a pois un fútbol que nos Estados Unidos aquí era un deporte de total respecto, está a converterse pois prácticamente no que ocorre noutros deportes aquí nos Estados Unidos como o baloncesto ou o fútbol americano, e, dende logo, é algo que non me gusta en absoluto. Así que, bueno, suscribo totalmente, asino debaixo das palabras de Antonio García Teijeiro. É que as escribín porque me contaron outro día unha pelexa brutal entre pais afeccionados dun equipo ou de outro equipo, en fin, lamentable, non? Os fillos moitas veces os fillos senten vergoña da actitude dos seus pais, e iso é o peor que pode pasar cando estamos falando de formar persoas antes que deportistas. O mellor dito, persoas ao tempo que deportistas, porque non está rifado nada en absoluto, e a educación debe prevalecer. Por outra parte, se xa comenzamos con violencia no deporte base, xa estamos perdidos. Que imos esperar despois que pase? En fin, vai aquí o meu desexo de que todo isto cambie e a xente pense un poquinho máis do que ten entre mans, porque estamos xogando co futuro da nosa xuventude.
Sí, dá a sensación de que é unha prolongación de todas estas cuestións materialistas que hai na sociedade, que só importa o resultado, o diñeiro e o éxito, Claro. esquécese o camiño como fonte de aprendizaxe, non? Moitas veces se aprende moitísimo máis da derrota que da victoria, e os pais deberían saber isto tamén. E non só por iso, non? Senón tamén por... Dá un pouco de sensación de fracaso unha sociedade na que nun partido entre rapaces de 12 anos os problemas veñan na grada dos educadores, como ben dicides, non? Que son os pais. Non esquezamos que os primeiros educadores son os pais, que os profesores teñen que ser un apoio, pero os educadores primeiros son os pais. E isto parece que está nun papel secundario, eses rapaces, eu non me imagino estar xogando fútbol e pasar vergoña polo que está a suceder na grada, se meu pai ou os meus pais ou a miña nai está aí rifando, que é moi violento, moi desagradable, non? Sentir vergoña polos feitos dun familiar teu. Entón é realmente moi grave, un asunto realmente moi serio, non? Despois, bueno, aparte de estar completamente de acordo contigo, Antonio, gustaríame introducir un matiz tamén que creo que está de actualidade e que tamén forma parte un pouco do mesmo tema, non? Ainda que se vai un pouquiño da túa teijeireta, non? Que é que esta semana Fer López firmou con Jorge Méndez, con a xente de Gestifute. Isto é un pouco consecuencia do mesmo, non? É dicir, un xogador que todavía está en idade de formación integral, como ben distí, porque non só é a formación deportiva, senón a formación humana, un rapaz de 18 ou 19 anos. Non esquezamos que só o 0,5% dos xogadores do fútbol base dos equipos de primeira división, chegan a ser xogadores de primeira división, por lo tanto que é moi complicado chegar a primeira división e xa están con Jorge Méndez e con representantes e con pasta e con intereses. Claro, a min gustaríame que dende as familias, que non critico a decisión, que estará condicionada por 1000 cuestións, pero rechíname este tipo de firmas non premeditadas, pero este tipo de firmas tan pronto xa, non? Na idade na que está Fer López ou outros xogadores que van máis encamiñada a un rédito económico e a unha cuestión materialista, a unha cuestión monetaria, que a formación integral e cumprir os pasos deportivos naturais que creo que deberían estar detrás dunha trayectoria dun rapaz, non? Pero, bueno, é a sociedade na que estamos. Eu quero, antes de rematar, estando totalmente de acordo con unha vez máis, quero rematar collendo ese comentario de Antonio Pérez, que dixo que non esquezamos, digo, que hoxe é 25 de novembro e temos que estar todos contra a violencia de xénero. Esa lacra da sociedade na que as mulleres están pagando día sí e día tamén a violencia machista que lles costa a morte, a degradación e todo aquilo que realmente non debe sufrir un ser humano. Este 25 de novembro debe servir tamén para iso. Si a lo menos somos conscientes de como esta sociedade precisa de unha igualdade clara entre homes e mulleres, é evidente que nós, dende o Bar Celeste, eu, dende a miña visión e opinión de persoa, pois teño que apoiar. Gracias, Antonio Pérez, por telo posto aí, porque me parece moi interesante. Eu non me decatei no seu momento, senón a mellor a teixereta iría por outro lado. Pero, bueno, é dicir, no fondo estamos facendo entre todos sociedade. Sí, ademais, o que comentades sobre xogadores que chegan ou non chegan, etcétera, non? A min lembrame o caso que Antonio xa coñece porque xa yo comentei máis dunha ocasión dun xogador de béisbol, Pedro Álvarez, de Puerto Rico, que foi alumno meu na Vanderbilt University en Nashville, onde eu dei clase durante varios anos, unha das clases era de literatura española, e aí estaba Pedro Álvarez cando estaba xogando o béisbol no equipo de Vanderbilt, da Universidade de Vanderbilt, porque aquí, claro, pasa un da universidade, como sabedes, polo baloncesto, por exemplo, pois despois a NBA, ou a NFL, ou a MLB de béisbol e tal. Entón, era un xogador que estaba a despuntar no equipo da universidade e que chegaría despois a xogar profesionalmente nos Piratas de Pittsburgh, un bo equipo de béisbol, ademais dos clásicos históricos, non? Eu falei con el, porque el sabía que a mí me gustaba o béisbol e tal e cual, el me dixo que para él era moi importante, isto antes de chegar a profesional, para él era moi importante a oportunidade que estaba a ter de conseguir unha educación
na universidade, porque o deporte é unha parte para el, era unha parte para el. Estou falando dunha persoa que tiña pois 20, 21 anos, 19, 20, 21 anos, non? E díxome precisamente iso, que o deporte era parte da súa vida, pero non era a única parte, e que o deporte podía rematar axiña cunha lesión e despois que, non? El pensaba no despois que, non no diñeiro que seguramente gañou despois, porque xogar como terceira base nos Pittsburgh Pirates, pois, bueno, evidentemente diñeiro gañou, pero ele estaba a pensar máis aló diso, non? E a min iso pareceme moi importante, que os xogadores que están a despuntar cando son xoves, cando están a comezar, cando chegan incluso pois, antes de ser profesionais, que comprendan que hai máis na vida co deporte, porque se somente hai deporte na vida, a vida é bastante pobre, non? E non digo pobre no sentido económico, evidentemente, non? Entón, Álvarez, que agora pois xa non xoga, xa está retirado, pois pareceume, sen que, por suposto, en Galiza ninguén coñece quen é, pero para min é un referente por iso, porque sendo tan bo como era, que pensase na súa educación, penso que precisamos máis deportistas que pensen na súa educación, porque alguén poderá dicir, bueno, o béisbol, pero que o béisbol aquí é como o fútbol en España, por exemplo. Móvese pasta ali, sí. Entón, pois, diso quería falar para rematar. Bueno, pois grazas, Antonio, por esa teijeireta. Agardámoste no vindeiro Barceleste con máis teijeireta e máis contido sobre o Celta, pero tamén sobre cuestións que están máis aló do deporte, pero relacionadas, por suposto, con él. Pues nada, moitas gracias, un placer. O importante, como digo, é socializar un pouco, non? Aquí socializamos moitísimo, estamos, bueno, pues nos respetamos, estamos bastante de acordo ou non, pero hai respecto e iso é importante. A socialización, os comentarios, aquí non hai comentarios que se fagan para ferir, iso é importante porque as redes é o que teñen. E, bueno, moi satisfeito de compartir sempre contigo, Antón, contigo, Joaquín, e contigo, por suposto, tamén, Mon. Grazas, Antonio, e tamén continúa con esa teima do bambista. Non é a teima de Xan, é a teima de Joaquín. Bambismo ata o último día. Grazas, Joaquín, dende Suecia, por participar en nova. Xa expliquei que é un problema tecnolóxico, que non sabe como cambiarlo. Quixen cambiar o nome e que, non sei, desconfigurei todo o programa. Sí. O sea que non. Aí queda bambismo e, bueno, de momento, bueno, tempada dura, 0 goles, pero xa chegarán. Preguntaba alguén... E moitos desquicios, porque a mí me desquicia. Preguntaba alguén, Joaquín, se pensas que Bamba vai marcar un gol antes de... Non sei se dicía de final de ano ou de final de temporada. Esperemos, non? Antes de final de tempada. Xogando de dianteiro, xogando 60-70% dos minutos, se non marca, macho, joder, dramón, pero bueno. Agardemos que sí. Sí. Nada, un placer estar por aquí. Hoxe era un día... Últimamente está coincidindo así máis complicado para min entrar, pero bueno, hoxe quería, da forma que fose, charlar un ratiño con vos. Entón, bueno, eso, fixen aí un driving simulator e todo, así que bueno, foi bueno, sempre un placer falar con todos vos. Tamén un placer falar con Mon, sempre que teñas a oportunidade, Mon, pois estás convidado e agardámoste en futuros programas do Barceleste. Por suposto, un placer. Bueno, a ver se a próxima vez celebramos victorias en vez de empates, anda que moi satisfeitos co Celta e moi satisfeito de estar aquí con todos vos. Un placer. E a todos os celtistas e todas as celtistas que están aí ao longo do mundo, que están sobre todo no chat, pois moitas grazas. Non podo dicir todos os nomes porque senón xa os rapantes estarían totalmente fríos e probablemente no lixo. O calabacín. Reteo, estás a meteron tantas veces que tu anai botoume unha ollada destas asasinas, pero bueno. Bueno, pero agora disfrutar dese calabacín. Pero antes, por suposto, temos que pegar ese berro celeste. Todos os que esteades no chat, deixade os comentarios pola parte de abaixo do vídeo, cos puntos dos xogadores e tamén coa porra para o partido fronte a España. Magnífica actuación outro día de Abraham Cupeiro.
Sí, Carnix, que foi algo espectacular, sí. como este home que é un xenio dos instrumentos, como é capaz de facer, de conseguir, de tirar sons tan interesantes como que sacou outro día en Balaídos, que foi moi bonito, e por unha vez estivo ben feito, porque foi no medio polo campo e cunha luz directa e tal, moi ben, a verdade. Un aplauso para Abraham Cupeiro, xente así, é moi importante. Houbo quen o comentou no chat e Abraham Cupeiro, se non coñecedes quen é, se non estivestes no partido en Balaídos, hai dúas cousas que podedes ver. Primeiro, unha conversa que ten Abraham Cupeiro no podcast El Nicho con David Perdomo, que é realmente impresionante. E segundo, hai unha versión de She Moves Through the Fair, un tema irlandés no que toca precisamente ese instrumento, ou un instrumento moi semellante a Abraham Cupeiro, que podedes atopar tanto El Nicho como esta versión de She Moves Through the Fair no YouTube. Abraham Cupeiro pareceme excelente como músico e ademais por esa conversa e outras cousas que teño visto por redes sociais, pareceme unha persoa excelente. Así que é unha boa iniciativa que o Celta estea en contacto con estes artistas galegos, as fillas de Casandra, Abraham Cupeiro e outros que poderán chegar nun futuro, pareceme algo moi positivo. Moitas grazas e rematamos con ese berro celeste cando chegamos, atención, Antonio, Mon, Joaquín, as 2 horas de emisión en directo. Pero quen vai escoitar isto? Máis logo que o partido. Isto que a historia. Máis logo que o partido, efectivamente. Acaba de empatar Hugo Álvarez. No, iso foi porque Sotogrado engadiu 20 minutos para ver se o Barça podía marcar. Ese era un prevaricador, que podimos. Rematamos, como sempre, o de sempre. ¡Ala! ¡Celta!